Bem, boa tarde a todos. Enquanto Presidente da Escola de Arquitetura, Arte e Design e também o investigador responsável pela participação da Universidade do Minho neste projeto Green Gap, é um privilégio dar-vos as boas-vindas a esta ação de formação no âmbito do Green Gap Academy. O projeto Green Gap teve início em 2023 e está a chegar agora ao seu término em 2026. É um projeto europeu, na modalidade de projeto Interreg, entre Portugal e a Galiza. Tem um título bastante extenso. Basicamente, em português, o título do projeto é Impulso das infraestruturas verdes locais para o restauro da biodiversidade, para a renaturalização e o desenho de paisagens resilientes, face às alterações climáticas das zonas urbanas e rurais da Galiza e norte de Portugal. O projeto tem 11 parceiros, 11 instituições galegas e portuguesas. Na fase de candidatura, quando fomos convidados a integrar este consórcio, foi possível também ainda sugerir a participação do município de Guimarães e do Laboratório da Paisagem, que é uma interface que foi criada pelo município de Guimarães e pela Universidade do Minho e pela Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro e que se dedica a estes temas de infraestrutura verde. Para além do município de Guimarães, em Portugal também faz parte do consórcio município de Paredes de Coura e na Galiza o de Pontevedra e de Ourense. Portanto, o projeto é bastante intenso, teve muitos documentos, muitos entregáveis que foram produzidos e muitas ações também e muitos momentos de reunião e de partilha. Já tivemos uma sessão de trabalho aqui também, um curso há uns meses, em que o principal promotor também está sentado aqui no auditório, foi ali o professor Bruno, da Escola de Ciências. Este projeto, para além de contar com investigadores aqui da Escola de Arquitetura, Arte e Design, conta com a participação da Escola de Ciências e da Escola de Direito, porque estes assuntos também têm uma dimensão legislativa importante. No âmbito do projeto e na fase mais final do projeto, foi criada esta Academia Green Gap, com várias ações de formação, visitas, e hoje o que temos aqui é mais uma oportunidade de ouvirmos o testemunho de 3 colegas que foram convidados a partilhar connosco o seu saber. São 2 arquitetas e um arquiteto com muita experiência nestes temas, de que o professor Ivo irá fazer uma breve apresentação de cada um. No final das 3 intervenções haverá um debate que será coordenado pelo Ivo e pela Cidália também e, portanto, espero que esta tarde, às 2h30 ou 3 horas que passem aqui nesta sala, seja muito construtiva, muito produtiva e que fiquem ainda mais sensibilizados para os temas que foram abordados neste projeto e que, não esperando que se recordem do título porque era muito extenso, mas tem a ver com valorizarmos as infraestruturas verdes, renaturalizar a paisagem e estar muito atentos ao impacto e às consequências das alterações climáticas. E, portanto, passo a palavra ao professor Ivo, agradecendo a vossa presença. Boa tarde a todos, bem-vindos aos estudantes, bem-vindos também àqueles vindos de municípios próximos, portanto, da Eurorregião, que de facto aceitaram este desafio e conseguiram estar cá presentes durante esta tarde, participar no evento connosco. Para esta sessão, portanto, o compromisso da Universidade do Minho na organização de uma palestra no âmbito deste projeto, do projeto Green Gap, tentámos, acima de tudo, ter uma abordagem muito simples ao tema, que era trazer para o Minho, para Guimarães, aqueles que do outro lado da fronteira, ou 3
personagens que do outro lado da fronteira trabalham estes temas, conhecem bem o território e que, de certa forma, nos podem ajudar a fazer aqui ou a estabelecer algumas pontes entre o que está a acontecer do lado de cá e o que está a acontecer do lado de lá. Portanto, digamos que são 3 bons representantes da Galiza, mas que, na verdade, também têm uma prática de projeto, trabalham nas mais variadas escalas, nos mais variados temas, mas que têm também ligações ao ensino, à investigação, e parecia-nos também interessante perceber, não é, como é que se fazem estas fronteiras entre aquilo que são as práticas de investigação e as práticas profissionais, em contexto profissional. Nesse sentido, convidámos, de facto, o Luciano, a Cristina e a Maria, invertendo um bocadinho aqui a ordem que está ali, é uma ordem meramente alfabética, mas pareceu-nos, após reunião intensa durante a hora do almoço, que faria sentido começar pelo Luciano. O Luciano, na verdade, há muito que conhece também o território português, aliás, fez o seu doutoramento com o Nuno Portas como orientador. Peço, corrige-me, Luciano, se não for exatamente assim, estou a ser um pouco informal, e conhece, de facto, quer dizer, aquilo que são algumas personagens fundamentais no nosso território, no Minho, na prática do urbanismo, Nuno Portas, Álvaro Domingos, seguramente nomes que vocês também já foram descobrindo, e, de certa forma, parece-nos que poderá ser uma bela forma de começar também por alguém que provavelmente estará particularmente capacitado para essas pontes, para fazer essa primeira ponte. E é verdade também que o Luciano, o Luciano tem um ateliê na Corunha, com também um satélite na Cidade do México, não sei se é a palavra mais correta, se calhar não é um satélite, se calhar é mais do que isso. Portanto, e se vocês forem, aliás, visitarem, se tiverem essa curiosidade, o site do estúdio, vão perceber que tem uma prática, enfim, muito forte nas mais variadas escalas também de intervenção. Portanto, isso é um tema que, aliás, nos interessa muito, sempre esta visão transescalar das práticas profissionais. Os temas não têm a ver com uma escala, os principais temas que estamos a trabalhar, também nos temas da paisagem, atravessam as mais variadas escalas do plano ao detalhe. E penso que isso hoje vai ser também latente. O Luciano, portanto, formado na Corunha, com uma pós-graduação em Santiago, com algumas experiências, portanto, em Portugal, na Universidade do Porto, provavelmente outros percursos noutras instituições. Tem uma obra com enfim, o ateliê, o estúdio, uma obra também com alguns prémios. Eu estava aqui a tentar não falhar, portanto, um prémio do Colégio de Oficial dos Arquitetos da Galiza, de Ornamento do Território, o prémio da Bienal de Espanhola de Arquitetura e Urbanismo. Não vou detalhar muito, não é suposto, mas reparei que na página do escritório diz claramente trabalham a transformação do território e das cidades. Não é? Acho que está lá esta pequena frase, e é um bocadinho sobre isso que vamos fazer. Começar pelo Luciano é também, e vocês veem isso, aliás, pelo próprio título, porque um dos trabalhos que traz aqui, talvez aquele que será o centro da investigação, é claramente um trabalho verdadeiramente no território transfronteiriço ou sobre o Rio Minho, enfim, que é fronteira, mas é também aquilo que nos une, não é? Portanto, uma apresentação pouco estruturada, mas está feita. Luciano. Enquanto o Luciano se aproxima, nós vamos ter 3 apresentações de meia hora, sensivelmente. Tentaremos ter depois uma conversa também de um tempo equivalente. Tentaremos não passar das 2h30, 3 horas. Muito obrigado, Luciano. Obrigado. Já estava, peço desculpa. Era mesmo este. Sí. Boa tarde a todos. Vou tentar manter o tempo. Permitidme para quedar neses 25 minutos, se posible. Bueno, primeiro vou tentar falar en galego, se non trato só en castelán, pero penso que en galego podemos entendernos un pouco mellor. He tenido que comenzar agradecendo a invitación, o convite da escola, en xeral, en particular do Ivo da Cidalia, pero teño a fortuna de que xa é a 4ª ou 5ª vez ao longo destes anos que visito a escola,
e para min sempre é un placer, sempre foi un exemplo na escala e na preocupación polo territorio que compartimos tanto en Galicia como no norte de Portugal. A presentación do título que hoxe traio, esta Territorio Transfronterizo, Estrategias de Pequena Escala, en realidade, bueno, quizáis porque xa, como decía antes, xa fixen varias presentacións ao longo destes anos, e porque penso que temos todos un exceso de información, o que lles explicaba é que, tendo en conta que a nosa actividade agora é esencialmente profesional, experimental, é dicir, estamos desenvolvendo proxectos que a práctica moitas veces na universidade é máis escasa, nós quixemos neste momento centrarnos en esas cuestións, nesas preguntas que temos cando facemos a práctica. Cando nos abordamos os nosos proxectos, cada palabra, cada título ten importancia, non? Así que cando comenzaba isto, esta invitación entre urbano, rural, infraestructura verde, eurorrexión, escalas e prácticas de investigación, claro, comenzábamos xa co primeiro, co urbano e o rural, é dicir, esta dicotomía permanente sobre o que levamos tanto tempo falando en Galicia e no norte de Portugal. Esta primeira imaxe é dun plan básico, dun plan de ordenamento municipal no rural galego, na pequena escala galega. Todas esas componentes que aparecen na imaxe, en realidade, son componentes urbanas, entendidas como unha recollida selectiva de los residuos, ¿no? El transporte público, la distribución del correo, bueno, todas as cuestiones que aparecen nesa imaxe teñen unha componente de carácter urbano, pero, sin embargo, o planeamento, o xeito de vivir, a maneira de abordar o planeamento urbanístico non ten nada que ver con esta cuestión. O mesmo cando traballamos, por exemplo, despois falarei detalladamente, neses documentos de planificación estratégica territorial. Esta é unha planificación, por exemplo, en Lugo, no norte de Galicia, no que tiven a fortuna de traballar en diferentes documentos, desde un plan de ordenación territorial hasta un plan estratégico, un plan de mobilidade, ou distintos procesos de participación. Realmente na imaxe, non sei se se observa moi ben, pero realmente a imaxe todo o condiciona a chegada de, non sei se dice en portugués, aerogeneradores, ou de eólica. Esa posición, de repente, xerou no municipio uns ingresos adicionais, pero condicionaba todo o demais. Condicionaba a economía, condicionaba a relación coa produción, coa paisaxe, pero tamén coa gandería, coas granxas que aparecen en algúns puntos da imaxe, non? Digamos, lugares de almacenamento, de produción agrícola ou os asentamentos máis tradicionais. Realmente, aquí, esta é a primeira das preguntas que hoxe me gustaría trasladar nesta mesa, vai ser sinxelo, en realidade van ser 4 preguntas ou 4 temas principais. Pero a primeira é a xerarquía da planificación territorial. Nun grupo de traballo, nun grupo de investigación no que estáis traballando sobre infraestructura verde, esa penso que é unha pregunta esencial. Que papel ocupa a planificación de infraestructura verde nunha visión de planificación territorial, nunha visión global da planificación? Eu, como intentaba explicar, como explicaba antes Ivo na presentación, no noso estudio temos a fortuna de traballar en diversas escalas. E para nós mesmos é importante ver cal é a primeira, a que está supeditado o resto do planeamento. É dicir, somos todos conscientes que cando planificamos o territorio temos que facelo dende unha mirada holística, dunha mirada conxunta, non pode ser o sectorial o que prime, é dicir, non pode a enerxía e o eólico non pode condicionar o resto, temos que pensalo nun conxunto máis global. Pero que difícil é cando esa mirada vai cambiando, e aquí sei que na mesa había biólogos, enxeñeiros, arquitectos, pero o último traballo que estou a realizar é cos economistas, é o Plan Estratégico de Galicia 2040. Falaba con Cris o outro día deso. Para os economistas, a ordenación do territorio é un planeamento sectorial, é unha parte das moitas preocupacións que ten organizar a estrategia de desenvolvemento dun país, porque o que está na cabeza, na cúspide,
é a economía. A partir da economía desenvolvense sectoriais. A infraestructura verde sería outro sectorial, como o medio ambiente, como unha cuestión de mobilidade, como unha cuestión de ordenación do territorio. Pero é a economía a que marca como debe sordear o país. Esta cuestión, que parece unha cuestión menor, vai ser un pouco o fío condutor da presentación que faga hoxe, porque esa decisión que nós temos que tomar como arquitectos, supoño que a maioría dos que estades aquí sodes arquitectos ou arquitectas ou futuros arquitectos e arquitectas, penso que a decisión fundamental na que nos temos que enfrentar. Eu, como decía que comenzara a tese con 1, non cheguei a rematar a tese de doutoramento con 1, por iso decía que sí foi certo, pero foi unha paixón por o entendemento da política, esencialmente como unha parte da arquitectura. Eu comecei facendo edificación, despois no urbanismo, pero entendo que o que facemos esencialmente son políticas urbanas. E esas políticas urbanas, os arquitectos, non debemos de deixalas de lado, porque cada decisión que tomamos estamos a organizar o territorio no que vivimos. Entón é clave que podamos tomar esas actuacións, que podamos tomar esas decisións. O primeiro tema deses 3 bloques dos que quería falar era os lugares de actuación. Onde actuamos? Eu vou a facer unha aproximación escalar. E o primeiro é o espacio público das cidades, é dicir, como chegamos ás cidades e como podemos entender os lugares que habitamos. Há xa moitos anos, 18 anos nesta imaxe, publicábamos un libro que se titulaba Habitares, los lugares de los ciudadanos, en el que estudiábamos as 10 principais cidades do noroeste peninsular, como era a utilización do espacio público, intentar entender que ese espacio público en cada unha destas cidades ten un uso diferente, pero fundamental é como nos encontrábamos nel. E como facíamos iso? Facíamos iso a través deste círculo, desta imaxe. Esta imaxe xa é unha imaxe moi antigua, pero penso que calquera pode... Non sei se temos un puntero, se non, sinalo aquí, non pasa nada. É dunha cuestión moi básica que podedes coñecer dos escritos de Stan Allen ou de outros investigadores, que é entender que realmente cando proxectamos como arquitectos, o que facemos é traballar fundamentalmente en lugares, nestes espacios centrais, nunha praza, nun edificio, nunha rúa, e traballamos con obxectos, con que tipo de elementos, cun banco, cun automóvil, cun pavimento, cunha fachada, con todos estes, cunha árbore. Todo isto é o que nos condiciona, estes elementos son os que nos permiten traballar nestes lugares. Pero a nós, de verdade, como arquitectos, o que de verdade debemos buscar cando traballamos é esta liña intermedia, este círculo intermedio. Este círculo intermedio do verbo, da acción, é o que máis nos preocupa. Nós temos as ferramentas que son eses obxectos, eses elementos cos que podemos construir eses espacios, pero o fin último é a actividade nas cidades. Cando un par de anos despois aplicamos isto no concurso de Europan que gañamos en Varsovia, en Polonia, realmente a nosa intervención era unha intervención extremadamente pequena. Perfecto. A nosa intervención era unha intervención extremadamente pequena que basicamente se apoiaba únicamente nunha cor, nunha liña que unía distintos espazos, pero sobre todo unía espazos para que sucedesen cousas. Nós non entrábamos no diseño final de ese espacio, no diseño final dese obxecto. O que nos importaba era crear un método, unha estrategia que fose capaz de activar o espacio público. Quizáis o segundo paso, o paso máis pequeno era que como tiñamos que desenvolver estes proxectos. Despois, isto ten unha influencia moi importante nos proxectos que presentarei a continuación. E así que nesta primeira liña de entender o espacio público, hai apenas 3 anos, desenvolvimos unha investigación que, por cuestións políticas, de novo, un cambio na Diputación de Pontevedra, quedou... Bueno, nós sabedes que a estrutura política é bastante diferente a nivel territorial en Galicia. Non só existen as comunidades autónomas, as rexións, senón que as provincias teñen un organismo que é supramunicipal, é dicir, que está por riba dos municipios, pero que nunca afecta a autonomía dos municipios, que siguen sendo independientes, pero sí que ten a capacidade de axudar a eses municipios. Eso é a Diputación Provincial. Esa Diputación Provincial está desenvolvendo unha serie de proxectos de espacio público que
Cris, como María, como eu, fixemos varios proxectos deste espacio público, en un momento determinado encargounos medir o espacio público. Medir onde podíamos traballar en cada unha das cidades ou dos solos urbanos. Por eso falaba aquela primeira referencia da importancia de definir que é urbano e que non é urbano. Tomamos a decisión de entender como urbano toda a continuidade de edificio colectivo. É unha decisión que podería ser calquera outra, porque realmente, obviamente, o urbano moitas veces ten simplemente unha densidade por edificacións moi pequenas ou de simplemente vivendas unifamiliares conxuntas. Pero en Galicia, casi sempre que se declara ou que se sinala un solo urbano, o solo urbano ten unha condición de altura, unha condición de vivenda plurifamiliar, de máis de unha familia. A delimitación, era isto, non? A delimitación deses espacios deixaba bastante claro cal era o lugar no que podíamos empezar a medir. Pero claro, nesta escala apenas se miran estas contradicións. Estas contradicións era o seguinte punto. Non sei se mira... Podes apagar esta luz ou non é posible só unha luz? Non, pola imaxe. Vale, perfecto. Non se preocupe. Xa vin a cara. Realmente estes límites nunca coinciden. Xa sabemos todos os que nos dedicamos ao planeamento e urbanismo que nunca coinciden os planos coa realidade, pero era importante volver a medir e volver a entender, porque aquí, en cada un destes espacios, hai moito espacio que non é privado. Este foi o plano, este casi foi os planos finais, agora verase con máis detalle, dun conxunto de municipios de toda a provincia onde se traballaba coa edificación e o solo urbano deixando en blanco aquele espacio que non é privado. A partir de aí, a administración, digamos, tiña un coñecemento de cal era o espacio no que podía actuar. Para min isto era moi importante porque, como veredes na seguinte presentación, realmente casi sempre nos estamos ocupando do público. É dicir, a cidade ten unha parte que lle preocupa que é o privado, o que preocupa no planeamento normalmente, que é que podo facer no meu terreo privado, pero os urbanistas moitas veces preocupanos máis que podo facer no público, que podo facer no espacio que non ten un propietario, como podo ordenalo. O nivel de definición que estábamos era este. E por eso decía, dentro desta cuestión, se nos puxéramos aquí, nesta sala, a poder definir estas cuestións, para todos vos probablemente serían moi diferentes. Nos distinguíamos o que era a superficie privada, esta parece clara, pero a partir de aí aparecía un montón de espacio público. Cal é o espacio público? A superficie pública incluía, digamos, todo o que era o viario e o que era espacio público. Pero dentro do espacio público todavía dividíamos o que era o espacio libre e a superficie peonil. Cada unha destes saltos chegaba a este cadro. Xa digo, non me vou a deter porque simplemente isto podería permitirnos poder estar debatindo sobre esta cuestión cada un de vos, se entendedes que isto está mal, está ben, o faríades así ou faríades de outro xeito. Pero para min era fundamental, e por iso penso que temos unha sorte enorme de disciplina, de profesión, que é que somos os que temos que tomar as decisións. Moitas veces eu digo xeógrafos que teñen máis a capacidade de analizar, pero que nós ao final temos que tomar unha decisión e ver onde podemos actuar como arquitectos. Entón, para min isto é fantástico porque tiñamos que decir ao final onde podía desenvolver eses espacios de mellora, esas actuacións de mellora. O grado de definición foi mayúsculo, non vos podedes imaginar toda unha provincia definida desta maneira, con cada espacio en toda Pontevedra, enteira, todos os núcleos. Xa digo, por desgracia, un cambio de goberno freou isto e é a primeira vez que presento isto en público. Nunca, non o podo presentar en Galicia, así que, bueno, pois é unha ventaxa poder presentarlo fora de Galicia, este traballo, pero é medir que é este espacio. Claro, cando temos os datos, empezamos a saber moito. Cada municipio ten toda esta definición, este grado de información que tedes aquí, que son os porcentaxes, os ratios, canto espacio público ten. Non sei se tedes de partida cal é o espacio público que ten unha cidade, cal é o espacio que non é privado dentro do urbano. Cal diríades que é o 50%, maioritariamente é o 50%, pero é unha relación lineal, prácticamente en todas as cidades.
o 50% non é privado, dentro dunha contorna de solo urbano. Non o parece, polo xeral, porque parece que isto é moito máis fino, pero, sen embargo, a suma de parques, zonas peatonais, pero iso non significa que sexa para o peón. Para o peón, para poder disfrutar o ciudadano, o usuario, normalmente é o 20% de media. O outro 30% é fundamentalmente dedicado ao coche, ao vehículo privado. Como ratios, despois, as divisións temos todos clasificados por cada un dos 61 municipios, penso que son en Pontevedra. Insisto, isto podría dar para detallalo, pero hoxe, simplemente, o meu fin aquí era traer preguntas, así que esta era a primeira delas. A segunda era a estrategia transfronteriza, o que falaba Ivo dun proxecto que tamén nos encarga nun momento determinado, que é estudiar a fluidez transfronteriza. Que pasa co Miño? Que pasa coa conexión das eurocidades? Como penso que coñecedes, fundamentalmente, hai unha conexión que é a de Tui-Valença, pero hai outras dúas eurocidades, que son Salvaterra-Monzao e Vilanova-Tomiño. Pero tamén conexións como a Guarda-Camiña ou Arbo-Melgaço. Toda esta conexión, que en realidade parece unha continuidade e a súa vez unha división, xera situacións como esta. Isto é a situación de Tui-Valença, onde a cidade histórica de Valença estaba desta zona, Tui estaba aquí coa súa ponte de ferrocarril, hoxe prácticamente peonil, pero o traslado da autopista, da autoestrada, fai que esta conexión cada vez se separe máis, facendo que Valença creza naquela dirección e Tui creza nesta dirección. É dicir, que o concepto de velocidade cada vez se vai separando máis. A realidade territorial, como ben sabedes, e como ben nos ensinaron Nuno, Álvaro e outros, temos que estudiala por freguesías, non por municipios. É moito máis doado traballar a través de entender como evoluciona a población nesta zona. Simplemente quedei no que é esta zona da ECT, do río Miño, a conexión co río Miño, pero que sí que se pode entender que, de alguna maneira, estás a producir, tanto na marxe norte do río Miño como na sur, un crecemento cara ao río Miño e unha perda de población canto máis aloxados estamos desta liña. Pero despois, cales son as razóns polas que nos desplazamos? Esas razóns polas que nos desplazamos dun lado a outro, que como ben sabedes, por exemplo, aquí había un 95% de desplazamento en vehículo privado, as razóns fundamentais son de ocio, e un 8%, por exemplo, un 9% só por gastronomía. Isto máis de Portugal, de Galicia para Portugal que de Portugal para Galicia. De Portugal para Galicia, por exemplo, as razóns tiñan máis que ver coa saúde ou tiñan máis que ver co ocio, tanto en Vigo como coas praias. Curiosamente, sen embargo, o movimento cara a Portugal era un movimento, tamén digo curiosamente, polos servicios, polo uso das piscinas e dos centros deportivos e da gastronomía. Truxen simplemente esta porque deses documentos, que despois será o terceiro apartado que presentarei, no que se cita, non sei como diría, iba a decir, podría sonar mal, pero unha lista de desexos, é dicir, que quero facer nesta liña? Entón, calquera documento estratégico recolle intencións. Por exemplo, aquí estabanse recollidas varias corredores verdes, non sei se se mira moito na imaxe, non? Corredores verdes, estudios lumínicos, implantación de estudios medioambientais. Probablemente isto non teña un recorrido despois real, é dicir, é moi difícil que isto se dé traslado a outras normativas, porque son os plans estratégicos da AECT, deste organismo transfronteirizo, que non teña unha incidencia directa. Por qué? Porque a capacidade dos municipios para o seu desenvolvemento do planeamento, digamos, con total autonomía, impide en moitas ocasións que isto teña recorrido. Igual que, por exemplo, aquí, que era o caso de Tui, o que se plantexaba era un novo desenvolvemento conxunto, aquí
tanto co presidente da Cámara como co alcalde de Tui, foi posible intentar desenvolver un novo espacio económico próximo á ponte, pero despois a realidade local impide que isto se levara a efecto, ainda que quedara aprobado. Así que para entrar no terceiro dos bloques, quería presentarvos un documento que é o que máis fixemos estes últimos anos, que é o que chamamos nos axendas urbanas, ou que apuntei aquí, o que son estrategias de desarrollo integrado local. Esta é quizáis a maior diferencia, non sei que Ivo decías que había representantes municipais, non sei quen está aquí como representante municipal, pero hai unha diferencia. Agora penso que vostedes o mesmo, digamos, con a mesma convocatoria dos FEDER, os CITIS, non? Os investimentos territoriais integrados. Acabo de ver que é o que tedes agora en Portugal, e previamente PEDU, que era o que nós tiñamos coas EDUXIS. Estes documentos teñen un carácter estratégico, un carácter de ordenación territorial. A gran diferencia que existe do outro lado do miño aquí é que o noso planeamento territorial é de escala municipal. Esencialmente, que apenas, por desgracia, existiron documentos que foran con incidencia real, que teñan unha escala territorial como vos, como tedes aquí, por exemplo, cos traballos das cámaras intermunicipais, todo eso. Esa situación, ali, prácticamente, é un desexo, é un anhelo, pero non se dá. De tal maneira que municipios, por exemplo, isto foi unha EDUSI, xa digo, en Portugal sería o que foi semellante a PEDU no período FEDER 14-20, e que son estrategias territoriais. Esta, por exemplo, era en Pontareas, nun municipio de uns 20.000 habitantes, cerca da fronteira, onde as intervencións que aparecen nesta cor violeta son edificios, pero o resto é espacios públicos ou actuacións de conexións e de corredores verdes. Que ocurría neste caso? Por exemplo, quero dicir, estábase traballando con cuestións deste tipo, non? Como podemos conectar un río con outra senda e todo isto. Todo este tipo de actuacións, perdón, non teño, o que facían de algún xeito era darlle continuidade aos proxectos para que teñan unha visión conxunta, é dicir, non coloques un edificio dotacional, un museo, un centro de actividade, se non tes unha maneira de chegar a él ou non tes población para poder servila. Estas actuacións, no seu momento, casi sempre tiveron moita lógica, pero nun caso como de Pontareas, neste caso tiña o planeamento suspendido. É dicir, o que estaba contando antes da diferencia do planeamento do espacio público e do privado, aquí tiña moito sentido. Non se podía facer nada nun solo privado. A única posibilidade que tiñamos de transformar un municipio era a través de transformar o espacio público. Así que realmente estas conexións eran as que permitían poder desenvolver varios destes proxectos. Moitas destas cousas con diferente resolución, insisto, porque o meu objetivo dende o principio, como contaba, é marcar que é necesario facer e non como é necesario facelo. Aquí hai un proxecto, aquí aparece outro proxecto distinto, aquí outro distinto, pero o espírito é esta conexión, é este esforzo de conexión, non necesitaba unha realización arquitectónica. E todo isto, a realidade do que temos neste momento. E o que temos neste momento é as axendas urbanas. As axendas urbanas é a maneira na que estamos a planificar nós, agora, o territorio. Sigue existindo o planeamento reglado, os plans de desarrollo municipal siguen existindo, pero cada vez cunha menor actualización, a media é próxima aos 25 anos de antigüedade dos documentos, e, sin embargo, os planeamentos estratégicos, as axendas urbanas, son as que están a desenvolverse, especialmente en todos os municipios de máis de 10.000 habitantes. Xa o teñen todos menos un dos de máis de 20.000 habitantes en Galicia, pero incluso municipios menores están a desenvolver o planeamento estratégico. Que é un planeamento estratégico ou que é unha axenda urbana? Unha axenda urbana ten que responder
a todas estas cuestións. Como insisto, como aquí o que tedes estes ITES, investimentos territoriais integrados, que van nese mesmo fondo FEDER. Pero coa diferencia de que en Galicia fanse a través dun municipio, o cal ben sabemos que non é unha lógica coherente, quero dicir, porque non termina unha infraestructura, non termina no límite administrativo dun municipio, pero esta é a realidade na que, por exemplo, podemos ter cuestións como o impacto do cambio climático, que é este objetivo 3, que é o que máis ten que ver coas infraestructuras verdes, pero que é un das 10 estrategias que se poden desenvolver nun municipio. E, ademais, facelo todo a través de indicadores que moitas veces son contradictorios nesa medición, pero, bueno, así é como nós os elaboramos e que chegan a este esquema, que non me vou a deter para non pasarme deses 30 minutos que lle dixen, bueno, xa levo 25 minutos, pero non vou pasar dos 30 minutos que decía que me iba a pasar. E en que documentos, cales son os documentos que nos, por exemplo, presentamos cando temos unha axenda urbana? Pois deste tipo que vedes aquí. Isto é o Grove, un pequeno municipio de 10.000 habitantes, ao mellor algún o coñece, que está ao lado de Sanxenxo, pegadito a Sanxenxo, e La Toja. Entón, isto é a isla de La Toja, isto de aquí é a playa da Lanzada, e Sanxenxo, e tivemos que facer a xenda urbana. A xenda urbana para este municipio, en realidade, comenzaba por isto. Comenzaba cun territorio de innovación productiva que chamábamos, pero era entender como eran os flujos, o que parece evidente, non? Cales eran os flujos de agua, cales son as necesidades de demanda dunha península como esta, que realmente escolleu, ademais, non sei se está a pasar en Portugal ou non, pero ali, como estrategia alternativa de edificación, os campings ou as situacións de construción en suelo, non sei aquí como campismo, todo que son este tipo de construcións non permanentes, pero que realmente... cabañas, son construcións non permanentes, pero que xeran o mesmo consumo de auga, de residuos, que a construción permanente, co cal era imposible porque non tiña a resposta da planificación, non lle daba resposta a esta situación. Por iso recurriron a esta xenda urbana, a este documento que é a base de todo este documento. Un sitio onde ten, pois eso, dentro do cultivo do viño a unha extracción de marisco estupenda, non? Unha segunda cuestión de mobilidade, non podíamos traballar todo isto se non tiñamos unha xerarquía na circulación da mobilidade. Sinto contar isto tan rápido, pero penso que era unha maneira de abordar todo isto. E un último que era como podemos loitar como outra cuestión que tamén é clave cada día máis, que a excepcionalidade, o tema do turismo concentrado nuns determinados meses e unha planificación dual. Esa cidade dual que en un momento se encha, despois queda valera e que parece que tens que dar servicios moi contradictorios, non? Estas dúas cuestións, aquí vedes o da Isla da Toxa e o que vos decía, estas dúas cuestións son un pouco no que estamos a traballar e que me gustaría, pois eso, deixar sobre a mesa como última das preguntas. E a primeira era enfocada hacia medir, a segunda, como se relacionaban dous xeitos de proxectar ou de ordenar o territorio cando son transfronteirizos. Esta última, a capacidade dos documentos estratégicos para ordenar o territorio, sempre cando temos en conta que despois nesa xerarquía ou nesa, que era a primeira reflexión, nesa xerarquía temos que tomar decisións e temos que situar primeiro un destes planos, porque é imposible, por máis que queiramos, situalos todos nun mesmo nivel. E penso que esa é a fortuna que, de alguma maneira, dirixindo equipos, seguimos a ter os arquitectos e arquitectas, polo tal, nunha escola de arquitectura, e aquí que poden contar un pouco todo este proceso. Penso que o único que debo reclamar é situar para o debate posterior e quedarme neses 30 minutos que prometín que non me ia pasar. Moitísimas gracias. Obrigado, Luciano. Portanto, a ideia é guardar o debate, a conversa, as perguntas para a segunda parte da sessão. Portanto, vamos continuar com a Cristina Garcia Fontan. A Cristina é professora na Universidade da Corunha. Portanto, fez os seus estudos na Corunha, mas fez uma pós-graduação em Roterdão, não é? no Berlage Institute. Essa designação é professora de Arquitetura e Paisagem na Corunha, tem também uma prática profissional desde 2002, portanto, como aliás julgo que se vai perceber da apresentação.
também alguns prémios, nomeadamente o Colégio de Arquitetos Galego, em 2023, Arquiteturas Efêmeras, e vem falar das questões também um pouco da paisagem cultural, penso, daquilo que, ligando a alguns trabalhos que está a desenvolver neste momento, cruzando com o próprio Plano Nacional de Paisagem, não é? A Cristina, portanto, é também investigadora do projeto Green Gap e, na verdade, ao longo portanto, que eu tive a possibilidade de conhecer há já quase 2 anos atrás, e, na verdade, temos estado juntos também a trabalhar aquilo que são, enfim, a construção de documentos de apoio à elaboração de estratégias de infraestrutura verde. Portanto, eu gostava só de dizer que, para mim, foi uma das grandes oportunidades do projeto Green Gap, foi a oportunidade de conhecer a Cristina e de uma aproximação que estamos também a ir a consolidar dia a dia com a própria Escola da Corunha, que está aqui ao lado, e com a qual, aliás, julgo que nós já tivemos um programa de mobilidade, nós é AD, e julgo que nos últimos anos não tem estado propriamente ativo, mas por que não? Não é? Por que não? Deveria estar. Cristina, obrigado. Bueno, boa tarde. Bueno, en primeiro lugar vou agradecer, mentras colocan a presentación, vou agradecer a Ivo, a Invitação e a Cidalia tamén, e ao Paulo tamén como parte do Green Gap. Para min é un placer estar aquí e poder, como din vocês, partillar un pouco de cousas alternativas ao Green Gap, porque o Green Gap xa o temos moi falado, polo menos entre nós, e hoxe prefería falar un pouco de outras cuestións que teñen moito que ver e que teñen influenciado moito o que despois se traslada tamén á investigación, e que, bueno, pois que este proxecto tamén, decir que o Green Gap foi unha oportunidade, como decía o Ivo, para aproximarnos dúas escolas que estamos bastante próximas, pero que non sempre nos intercambiamos tanto, non? Entón, bueno, pois vou a continuar un pouco con algunhas das cuestións que deixou abertas Luciano, non? Que foi moi interesante esa apertura, non? Esa visión como tan multiescalar e dende o territorio. Vou a ir como algo máis concreto, non? Porque, bueno, cada un tamén ás veces nos apetece falar como un pouco do que nos obsesiona en cada momento, non? Vamos como pasando, ou a mí me ocurre que vou pasando como de obsesión en obsesión, non? Entón, bueno, pois, agora me preocupa moito esta cuestión, non? E eu estou como envolta en varias cuestións relacionadas coa infraestructura verde, pero tamén coa paisaxe cultural, e entón, pois, vou intentando ligar e conectar estas cuestións. Unha delas, como comentaba o Ivo, é que dende fai 3 anos estou tamén formando parte do que é o Comité de Renovación ou de Repensar, de revisar o Plan Nacional de Paisaxe Cultural a nivel español. Entón, esta oportunidade tamén fai que un mire como estas cuestións que, aínda que teñen unha competencia autonómica no caso de España, o ter esta visión colectiva, non? E o ter, bueno, pois ao final é, digamos, o Plan Nacional de Paisaxe Cultural é tamén o Observatorio Español do Convenio da Paisaxe do Consello de Europa, e isto tamén nos conecta coa dimensión europea, non? En como se trasladan estas políticas e estas cuestións máis, bueno, pois que veñen como dun top-down moito máis político e máis abstracto, como eso se pode materializar ou se pode chegar a materializar nos proxectos e nas cousas e nas nosas políticas máis próximas que nos acompañan, non? Dentro deste grupo do Plan Nacional, bueno, están representadas todas as comunidades autónomas españolas e tamén hai unha serie de expertos en paisaxe cultural, non? Son os que definen ou se definen os novos bens de interés cultural ou as zonas que van a ser recoñecidas como paisaxe cultural, e dentro desto a gran innovación que ten este plan, e iso foi gran parte tamén paralelo, non? En base a un traballo paralelo que viñamos desenvolvendo co Instituto de Patrimonio Cultural de España, é que dentro do Plan Nacional se incluíxan os xardíns históricos
como elementos fundamentais da paisaxe cultural, que non estaban recoñecidos por ningún plan nacional nin protegidos, non? Estos xardíns históricos non só recollen os xardíns que poden ser privados, non? Ou que responden a zonas pacegas, sino que responden tamén a todos os espazos públicos da cidade moderna, non? Da cidade do 18, do 19, e que moderna me refiero non moderna de ahora, non? Sino que recollen os primeiros pasos do espacio público da modernidade. E isto nos parecía superimportante que quedara recollido dentro dunhas políticas a nivel estatal. Entón, se recollen como expresións específicas da paisaxe cultural, se valoran tamén como espazos vivos, históricos, simbólicos e integrados, e tamén se plantexa a súa conservación de forma integral, etc. Por que isto é tan importante de cara a cuestións relacionadas coa infraestructura verde e a cuestións relacionadas co urbano? Porque gran parte destos elementos que eran ou privados ou de uso pechado, de repente, no planeamento urbano actual pasan a ser espazos públicos, espazos que do pechado pasanse a abrir e que se pasan a utilizar e que debemos de aprender a tratar. Bueno, aquí en Portugal os tratan mellor do que nós os tratamos na España, pero nos parecía moi importante que isto quedaran reflexados como espazos de alto valor, non? E entón se firmou fai pouco, a finais do ano 2025, se aprobou o novo plan o Plan Nacional de Paisaxe Cultural e se inclúe esta adenda que se chama a Carta de Cantarranas, que aínda que ten un nome así moi simpático, ten que ver con que o propio Instituto de Patrimonio Cultural de España, que é un edificio moi bonito de Fernando Higueras, está sobre un sitio que se chama Cantarranas, que era un sitio histórico, é un sitio que ten un alto valor arqueolóxico, non? E que, ao final, ten que ver co recoñecemento dos lugares como parte da paisaxe, como toda esa parte simbólica, histórica, non? E que todo ten historia, non? E un pouco viña esta Carta de Cantarranas que se firmou no Instituto de Patrimonio Cultural de España, pois ten isto como base, non? Ao principio a todos nos chocaba o nombre, pero despois decidimos que nos parecía un nome coherente, non? Coa estrategia e con todo isto. Entonces, se firma tamén en relación co que era a Carta de Florencia, non? Donde se define o que é un xardín histórico, e tamén, entendendo, non? Como deben ser recoñecidos autonomamente e como elementos patrimoniais vivos e como elementos fundamentais, non? Solo por darvos un dato, en Galicia, que todo o mundo recoñece como gran cantidade de xardíns, e en Madrid Galicia está cheo de xardíns e de xardíns históricos, solo hai 5 recoñecidos coa categoría de xardín histórico. Entón, necesitamos facer un traballo en ese sentido e por eso os recoñecíamos, non? Paralelamente a todo isto, pois xurden varias oportunidades de poñer en práctica isto que estábamos investigando e que estábamos estudiando, non? Que é un concurso promovido pola Deputación de Pontevedra, donde se plantea a apertura, non? De repente un convento, o convento de Santa Clara, pasa a ser espazo, pasa a ser propiedade, pasa da Iglesia a ser propiedade pública. E, temos esa oportunidade de intervir e de facer público ese xardín que era, un xardín histórico, non? Histórico e, ademais, que estivera pechado durante os últimos 700 anos, e iso tiña unha cualidade importantísima, non? Foi un concurso no que me presentei como parte do equipo de Can Architects e levamos o segundo premio, que foi unha pena total, pero foi bonito o proceso e un sempre se debe quedar co positivo, non? Porque, foi un proceso moi bonito e donde tamén aprendín moito, non? E donde traballamos con arquitectos estupendos, non? Un pouco a idea era esta, non? De decir, este xardín que sempre estivo pechado, que sempre estivo amurallado, de repente se vai abrir á cidade, non? E que significa isto? Pois significa que se ten que reconectar con un montón de espazos públicos, que temos que decidir por onde se abre, por onde non se abre, que había que entender como se conecta co resto dos espazos públicos de Pontevedra e tamén como forma parte desa nova infraestructura verde, non?
Bueno, pois este traballo se fixo, foi un traballo moi interesante e onde se fixo todo ese estudo tamén histórico, cultural, das capas do tempo, non? Donde, bueno, pois se revisita, non? E se estudia con moito detalle dende o que son os xardíns pechados, non? Os xardíns de claustro, como é ese proceso de producción, non? E de xeneración e como vai toda esa evolución histórica e ese peso da historia repousando en un lugar, compoñendo o solo, compoñendo as árbores, compoñendo a historia e de repente esa oportunidade de poder abrilo e de poder transformalo. Non? Aparte, había que intentar relacionar, non? Unha nova arquitectura con un novo uso do espacio público. Non? E isto pois, foi un tema moi interesante. Bueno, aquí, non sei se se ve, pero bueno, aquí non se lee moito, a verdad, bueno, había como todas as partes dun xardín conventual, un bosque, unha zona de árbores froiteiras, unha zona de xardín, unha zona de horta e toda unha serie de pequenos claustros tamén axardinados que conviña recuperar, porque había un proceso de abandono tamén bastante importante. E un dos elementos tamén que era o fío conductor de todo era a auga, como recuperar as fontes, como reler os planos históricos, como facer que a auga volvese a ser o fío conductor e a protagonista do lugar. Entón, pois todo isto era o que compoñía este proxecto onde se plantexaba unha nova apertura a través de aquí hacia a Plaza de Barcelos e toda unha serie de pequenas aperturas. Moi pequenas porque entendíamos que tamén a transición e o tránsito a ese espacio tiña que manter esa idea de aillamento e de manter esa memoria tamén, ese pouso do tempo e había que renovar, pero sempre tendo en conta esas cuestións. Estos son algunhas das imaxes do proxecto onde a auga volve a ser, como decíamos, protagonista e esa relectura dende a calma, dende o paseo, de como eso se convirte en espacio público intentando influir o menos posible, tratando de reconectar tamén unha arquitectura actual con unha forma de sentir e de vivir e de rehabitar o espacio público, en este caso na zona de bosque, por exemplo, onde intentar manter a maxia destos espacios é difícil, pero tratábamos de intentar manter esa maxia. En outro... como outra oportunidade tamén dentro do Concello de Pontevedra, este concurso que tamén participou María e que María sacou o segundo premio e nos sacamos o terceiro premio, pois traballamos cun equipo con Morales de Giles, con Iris Arripiñeira, Ola Arquitectura e eu mesma, donde eu me ocupaba máis da parte de paisaxe, unha finca que está tamén cerca da ría de Pontevedra, e donde se trataba tamén de volver outra vez a investigar sobre esas capas da historia que foran compoñendo este lugar e que, a verdade que non se ve moito, pero intentar como reler este sitio, pero non con unha evocación do pasado puramente, sino intentar entender os procesos e entender como o que nos levou aí. En este lugar, a grande descoberta foi o paisaxista que interveu aí, porque aínda que agora, dende o punto de vista patrimonial, o que se protexe é o pazo que hai en esa finca, dende o punto de vista patrimonial real, o que máis valor ten non é o pazo. Para min é toda a intervención paisaxística que fixo Ramón Oliva no século XIX, moitos anos antes de que se fixera a renovación do pazo. Entón, el fixo un xardín que quedou recollido en un plano a finais do século XIX de grandísima modernidade, de un nivel de modernidade como se estaba facendo en París naquel momento ou como se estaba facendo en Bélxica. E el, ademais, en este momento estaba facendo tamén os xardíns del Moro en Madrid. O sea, estaba traballando, era como unha especie de María Fandiño por todo España. É broma, pero... No, pero... No. Bueno,
Non, é broma, pero que, porque, bueno, viñamos de antes de facer unha broma sobre quen era o máis coñecido, bueno, pois este home era, no século XIX, era como o máis coñecido de España, estaba facendo proxectos en toda España, non? E, bueno, pois fai este proxecto e realmente o seu nome e a súa obra queda totalmente eclipsada porque, por un lado, se recoñecen agora as árbores que foron medrando como árbores senlleiras, o edificio que fixo outro arquitecto como elemento patrimonial, pero todos os pequenos elementos que el fixo por toda esta finca, que ahora mismo están todos en ruínas, nadie os recolle como un elemento patrimonial reseñable e o velos en conxunto realmente é impresionante e isto era, digamos, a nosa intervención, non? De o importante é todo isto que aparece e que é máis fácil de borrar, pero que realmente bueno, era dunha calidad espectacular, non? Empezando por todos os detalles das rexas, das pasaxes, bueno, pois unha ambientación, non? Un cambio realmente de paradigma do lugar que, bueno, pois que dende o punto de vista patrimonial aínda non fomos quen de conservar, non? Nin de visibilizar. E isto, pois, é importantísimo, non? Ou polo menos a min me serviu quedar en terceiro lugar a aprender isto, pois xa me valeu a pena, non? E aquí vemos pois todo bastante destrozado, a súa obra de rocallas, todos as súas canles, os elementos de cantería, bueno, pois todo isto está esparcido por aí, bueno, o Parque das Rías, non? Que isto era un elemento magnífico, maravilloso, de maior modernidade no século XIX, estaba aí e realmente, pois, agora é unha ruína, non? E outra vez, volver outra vez a recuperar, como nos pasara no outro, o sistema de auga, a fragilidade, que isto é o primeiro que se rompe, o primeiro que se estropea en todos estes lugares, e intentar entender e rediseñar o sistema de auga de todo este lugar. Bueno, vou un pouco máis rápido, non? Aquí vemos, pois, eso, como se rediseña toda a nova mobilidade desta zona, pero tamén todos os sistemas de auga, non? E facendo agora un salto de escala total, pero que ten moito que ver co que estamos a falar, estábamos paralelamente traballando con Green Gap e tamén co proxecto de Rede Verde de diseñar a estrategia de infraestructura verde de Pontevedra, non? Do Concello de Pontevedra. Claro, entonces todo inflúe, non? Si estás traballando en estas cousas ao mesmo tempo, pois, bueno, estos son uns planos de un compañeiro, de Javier Arguindey, que fixo, digamos, entendeu, non? Estos planos tan bonitos sobre a ría de Pontevedra e sobre entender como era a estrategia da infraestructura verde galega aplicado a esta ría, que despois isto non foi recollido na estrategia galega, pero que realmente estos planos estaban feitos, e cando nos saltamos a facer a proposta, non? Das áreas núcleo e dos elementos que deben ser recollidos como elementos nucleares, non? Da estrategia de infraestructura verde de Pontevedra, estos puntos, aínda que aí aparecen moi en pequeniño, agora os vamos a ver millor, non? Que serían este punto de aquí, que é o convento de Santa Clara, e este de aquí, que é Lourizán, aparecen recoñecidos como áreas núcleo, que non aparecerían recoñecidos así se temos en conta a legislación española con relación ás estrategias de infraestructura verde, que di que as áreas núcleo son as áreas de alto valor natural, pero sempre fora do urbano. Non recoñece áreas de alto valor natural dentro do urbano. E iso foi o que nós tamén, en combinación tamén aquí coa Universidade do Miño, fixemos para entender que dentro do urbano se debe seguir a mesma estrategia, aquí co Bruno tamén, o fomos transformando, de entender que dentro do urbano se debe manter tamén a mesma tipoloxía, non? De áreas núcleo, de corredores, e bueno, despois as áreas multifuncionais, que son os que quedarían entre medias, non? Pero entender que as áreas núcleo e os corredores deben sobrepasar os límites do urbano e deben introducirse dentro do urbano coa mesma categoría, diferente intensidade, pero a mesma categoría porque son nucleares por diferentes razóns, non? E aquí en Pontevedra introducimos como áreas núcleo dentro do urbano a zona o parque de, bueno, digamos, a zona de Santa Clara, a zona da Alameda, que é a outra zona histórica, e Lourizán, que estaría aquí, non? Entón, bueno,
pois entender que todo ten que ver, non, os proxectos coa parte máis, bueno, que ten que ver con esta parte tamén, non, de entender que os procesos son de ida e volta, non? Cando falamos tamén pois da estrategia de infraestructura verde de Pontevedra, aquí, bueno, pois vos traía tamén esta imaxe onde vemos que hai moito conflicto tamén cando queremos diseñar unha estrategia de infraestructura verde, porque necesitamos ver todo o que interfire sobre ela, non? Se dibuixamos solo os núcleos e os corredores e os elementos que poden estar conectados, é unha cousa, pero aí aparecen, non, todas as interferencias, as liñas, as infraestructuras, etc., que afectan sobre esta infraestructura verde, non? Vemos aquí os elementos de continuidade, pero en vermello aparecen tamén outro tipo de elementos, aquí estaría a celulosa, por exemplo, non? A celulosa de Pontevedra, que é un elemento, evidentemente, unha interferencia tremenda entre que este puntiño de aquí, que é o Xardín de Lourizán, poida volver a reconectar coa ría, non? Hai, bueno, pois toda unha serie de cuestións que, bueno, pois que levan moito máis traballo e que é moito máis complexo, non? Para bueno, un pouco para chegar aquí, non? Pero o que sí quería era decir que, bueno, pois para o tema da definición das estrategia de infraestructura verde de Pontevedra foi moi importante esta nova concepción da paisaxe cultural como un elemento a ter en conta a hora de diseñar a infraestructura verde e tamén, bueno, pois esta obsesión dos xardíns históricos que me acompaña últimamente, pois tamén tiña que ver, non? E mira, e anda que non sabía que Luciano iba a falar desa proposta, non? Que el fixera ese análise de espazo público, pois a mí me tocou desenvolver un deses proxectos que tamén quedou feito, quedou entregado, pero que aínda non está implementado, que é o acondicionamento da contorna do balneario de Caldelas de Tui, non? Que está aquí na fronteira. O traía tamén por ser un elemento pois transfronteirizo, non? Isto non sei por que se ve así, non sei por que non se ve enteiro. Espera. Ahora, así, sí. Vale, pois, Caldelas de Tui está moi cerca de Tui, de feito pertence ao mesmo concello, non? Aquí vemos a posición xeográfica dentro da bacía do Miño e, este proxecto en esta pequena localidade tiña como obxecto, mellorar as condicións, non? Tanto do espacio público como tamén digamos, dende o punto de vista da estrategia verde, non? Ou como elemento dentro da infraestructura verde, o elemento en combinación co río Miño, como que facer para mellorar, non, as condicións deste lugar, non? Vemos a súa posición xeográfica, está moi cerquiña de Tui, e analizando en relación co núcleo de Tui, dende o punto de vista patrimonial, non? Ou dende o punto de vista do patrimonio natural, pois vemos este o punto de Caldelas de Tui. Aquí hai uns baños, unha zona de augas mineromedicinais. Aquí está o núcleo de Tui e tamén, aquí o parque natural. Aquí hai toda unha zona, digamos, hai moitísima zona natural, non? Que ten que ver e que son áreas protegidas, etc. E que digamos, o que se faga aí ten que estar en relación con isto, non? Despois tamén tiñamos moitos elementos relacionados coa planificación, co planeamento, como ese contexto territorial, non? Desta localización, pero vou a pasar un pouco máis rápido. E vamos a ir cara a un contexto, non? Donde isto que nos di o planeamento, que nos fala de unha ruptura, non? Como de unha fragmentación casi do núcleo por unha vía do tren que o atravesa, pero a posibilidade, non? De que isto volva a ter unha maior reconexión co río e, sobre todo, que o pequeno núcleo poida ter unha cualidade maior, que o espazo público do pequeno núcleo poida ter unha cualidade maior, non? Solo truxen planos, foi un erro non incluir fotos do lugar porque é moi bonito, pero o metín así como última hora e non metín as fotos, non? Pero, isto é o estado actual, real, do lugar onde vemos que o espazo público é gris, non? Iso é a realidade, porque é asfalto,
E aí está o espacio público, hai algunhas masas de árbores, este é o balneario, esta é unha capela, e este é a vía do tren, aquí había unha estación, era un punto, unha cidade, un pequeno núcleo balneario, o que se chegaba en tren, non? Que na época era fantástico, non? Poder chegar en tren dende Castela ou do que fora a este punto para tomar os baños. E aquí, bueno, pois había moitísimas asentamentos para que a xente se pudera aloxar, etc. Non? Pero o espazo público foi quedando como espacio totalmente, bueno, pois totalmente asfaltado, non? Entón, bueno, pois aquí se trataba de reconectar outra vez, de volver a facer outra estructura máis pública, tamén máis verde, donde o valor de todo isto estaba no pequeno detalle, non? No detalle de facer uns novos pavimentos moito máis drenantes, de incluir franxas de verde, liñas de verde e de traballar coa pequena escala, non? Donde esta idea da macro se traslada ao micro en forma de proxecto, non? De proxecto moi de detalle, non? Donde, bueno, non se ve moi ben, pero, bueno, onde se ve todo os pequenos elementos que o que se trata é de xenerar un espazo pois moito máis permeable, moito máis, bueno, pois adaptado, non? A todo o que é o que debemos introducir con máis elementos de verde, máis espacios de estancia, pero sobre todo unha recualificación do espacio público, non? Por dar algún dato, actuábamos sobre uns 3.800 metros cuadrados aproximadamente, dos cales no estado actual 3.000 son ocupados polo asfalto e dos que se reduciu, digamos, o espacio rodado casi á mitad e se lle devolveu máis do 60% ao espazo peonil, non? Que será unha das premisas tamén que a través dos traballos de Luciano, pois, digamos, manexaba, digamos, o proxecto agora estas manexaba para poder acadar, non? Os obxectivos do proxecto había que incrementar o espazo público, incrementar o espazo verde, pois o espazo verde era, me parece que eran 80 metros cuadrados en todo este espazo e se pasou a ter 700 metros cuadrados de verde en un lugar como moi acoutado, moi urbano, non? E era intentar encontrar cada pequena oportunidade como esta praza, esta pequena praza onde se insertaba, que era un aparcadoiro, onde se insertaban unhas novas árbores, onde había que permitir que todos os coches puderan seguir entrando, non? Nos seus lugares, pero onde se facía unha cuestión moito máis amable, non? Aproveitar que os pavimentos non chegaran aos bordes e deixar os bordes verdes, todo drenante, bueno, intentar cambiar absolutamente o carácter do lugar, non? E, sobre todo, potenciar tamén, non sei se vedes, a escala das árbores existentes, que eran dunha escala tremenda tamén aí en torno ao río, non? E, bueno, pois, intentar facer esa relectura do espazo e da paisaxe dende esta perspectiva, non? Bueno, isto é o acceso cara ao río, intentando devolverlle tamén ás árbores o seu espazo, non? E eu creo que, bueno, nada, eu creo que este xa non nos dá tempo, creo que vou a deixar aquí e, bueno, un pouco como resumo, pois eso, intentar ver como a parte da paisaxe cultural pois ten esa relación coa infraestructura verde, non? Obrigado, Cristina. Estamos bem, estamos a cumprir o tempo, é o que interessa. E continuamos a guardar aqui as perguntas nas nossas folhinhas para a terceira parte. Maria Fandino é formada na Universidade da Corunha, é formada em arquitetura, em paisagismo pela UPC, Universidade Politécnica da Catalunha, Barcelona. É professora na Universidade Rei Juan Carlos, Madrid, e funda em 2019 um ateliê próprio, MF Paisagem, não vou traduzir, não sei. Também esta sessão tem esta coisa fantástica, de facto, que é esta língua que nos aproxima, estou a adorar. Portanto, desenvolve uma prática na qual, e estou a citar o que consta do site, na qual o território e os seus valores ecossistémicos permitem à paisagem recuperar e reclamar o seu lugar. Julgo que é uma frase que tirei do site online da Maria. Portanto, galardoada nacional e internacionalmente, com o Prémio Nacional de Arquitetura em Sustentabilidade 2022, Prémio COAG 23 Espaço Público, Prémio Internacional Jovem da Internacional Federação de Landscape Architecture. Bom, muitos prémios, muito galardoada, sebejamente conhecida, tínhamos estado a discutir sobre isso.
Muito obrigado, Maria, pela presença. Palco é da Maria. Bueno, antes de nada, obrigada pela invitación a estar aquí e compartir e partillar todas as miñas experiencias con todos vos. Intentei plagiar a imaxen do cartel, mas non é tan boa como a do cartel original, pero máis ou menos intentei plagiara. Despois das intervencións de Luciano e de Cristina, eu decidín organizar esta presentación en 3 puntos principais. Entender que volver á natureza parte dunha escala emocional e cultural, temas que tamén tocou Cristina ao inicio da súa presentación. Entender que o sistema debe de ser plantexado a escala territorial desde a planificación estratégica ou convencional, como comentaba Luciano, e chegar ata a práctica do proxecto, que de momento é unha das prácticas que todavía os arquitectos temos como competencia, de momento, con algúns enxeñeiros, desde a infraestructura verde, a escala arquitectónica e a escala urbana. O ser humano está en contacto coa natureza. A mí me gustan moito sempre estas imaxes de Annemarie Toaner, porque existe un vínculo ancestral que nos conecta coa natureza. Existe un vínculo ancestral que calquer ser humano que toca unha árbore ou se descalza e toca os pés, toca un prado ou erva, sinte unha conexión especial coa natureza. Isto é un vínculo ancestral que non podemos negar. Nos relajamos, baixamos pulsacións cando estamos en contacto con un sistema verde. E o certo é que o noso mundo, a nosa forma de habitar o territorio, nun momento foi equilibrado. Nos cultivábamos a nosa terra, ocupábamos o noso territorio nunha especie de balanza de equilibrio que tiña en conta os ciclos naturais, os ciclos da auga, os ciclos da produción, cunha escala moito máis amable, cunha escala que entendía e que estaba ligada co propio territorio. Non quero decir con isto que teñamos que volver os ciclos chagras que facían as comunidades indíxenas cando todavía éramos nómadas, e aí sí que tiñamos un contacto coa natureza na que entendíamos directamente todos os seus ciclos, na que estas poboacións ocupaban espacios que quedaban rodeados por unha naturaleza salvaje, talaban absolutamente todo, cultivaban durante un ano e medio ese espacio, e cando ese espacio pasaban estes 18 meses, movíanse a outro sitio. Imaginádevos o que sería, incluso en cuestión de incendios, poder facer isto cada ano e medio, o gestionado que podería estar o noso territorio se todavía fósemos nómadas e non fósemos sedentarios. A realidade é que fomos ocupando o noso territorio. Unha das imaxes tamén que máis me gustan destes cuadros de Lorry, que representan como as nosas cidades, coa revolución industrial e a chegada da máquina, representaban outro tipo de realidades. De feito, nestas imaxes aparece de fondo unha árbore que vemos ali detrás, de feito, do transporte público, pero é certo que neste momento a natureza deixou de importar, deixou de estar directamente relacionada, porque cambiou a nosa forma de habitar, a máquina empezou a ocupar todo o noso espacio, e foi tamén o resultado da ocupación de todas estas infraestructuras grises na relación que empezamos a establecer con o noso territorio.
Tanto foi así que estas imaxes que son moi impactantes, non? Que xa as nosas cidades non era aquela imaxe que mostraba ao principio de equilibrio co territorio, non? Senón que xa é unha tensión moi elevada a que xeran algúns tipos de ocupacións urbanas cerca de estructuras naturais, non? Imaxes tan potentes como esta nas que xa estes límites deixan de estar en equilibrio para tensar exclusivamente, para tensar moito estes sistemas naturais. O certo é que na nosa comunidade, moi similar tamén ao que pasa en Portugal, temos o 59% da población agrupada no tanto por cento do 10% do territorio, non? É certo que temos cidades, pero son cidades de tamaño moito máis pequeno das que mirábamos na imaxe anterior, e isto ten unha vantaxa moi importante, que eu penso que compartimos tanto Galicia como Portugal, no? Que estamos moi preto todavía desta infraestructura verde. Sí que é certo que exercemos unha presión, evidentemente non a gran escala como mirábamos nas imaxes anteriores, pero temos todavía moita infraestructura verde perimetral e temos moitas cousas ás que nos podemos enganchar para que as solucións poidan ser en realidade efectivas, non? Esta imaxe me gusta moito porque reflexa moito, isto é a plaza do Ayuntamento en Vigo, seguramente que case todos coñeceredes Vigo, aínda que sexa por ir no Nadal, pero esta praza chámame moito a atención porque temos unha das áreas núcleo, non? Da infraestructura verde de Vigo, que é o Monte do Castro, que se mira na imaxe. Esta imaxe está sacada desde o Ayuntamento de Vigo. Temos toda esta plaza, que é unha plaza absolutamente mineral, unha plaza pensada para resolver un parking na planta baixa, pero vemos como as nosas cidades directamente foron deseñadas, e moito destes espazos, como comentaba Luciano, estes espacios blancos, non? Que aparecían nos seus mapas. Que tanto por cento era para o peatón, que tanto por cento era para o coche? Podemos pensar que esta plaza é para o peatón ou está diseñada para o coche? Non hai ninguén, non existe vida estancial nesta plaza. Por que non existe vida estancial? Porque non é unha praza agradable, non é unha plaza con sombra, non é unha praza que térmicamente acompañe e que tamén non é unha praza que conserve a escala, nin é unha praza que dialogue co territorio no que se implanta, co cual o espacio público non funciona. O certo é que todas estas solucións urbanas que ocorren nas nosas cidades, nas nosas medias cidades, non? Vigo, non sei se me equivoco, pero creo que é a cidade, se contamos a poboación do extrarradio, é a máis grande de Galicia. Non sei se Coruña ou Vigo, creo que Vigo. Pero estas solucións que se teñen nos espacios públicos da cidade afectan directamente os nosos núcleos rurais. E aquí temos tamén outro problema, non? Eu teño a sorte de traballar en cidades de gran escala, como Madrid, como Barcelona, de media escala, como Vigo, como Coruña, como Pontevedra, pero tamén en núcleos de menor escala. E o certo é que unha frase que dixo Luciano, que teño por aquí anotada ao principio da súa presentación, que falou naquela imaxe de que existían compoñentes urbanas no noso sistema rural. Esta imaxe son tres localidades diferentes. Temos o Rosal, con 6.500 habitantes, unha das prazas do Rosal, San Salvador de Meis, que é unha parroquia de 431 habitantes, ou Redondela, que xa é unha vila de 28.000 habitantes, onde temos estas prazas, estes espacios públicos que sorprende moitísimo ver na seguinte imaxe o preto que están ou a súa localización dentro dunha trama verde. Casi é imposible, non? Imaxinar que desta imaxe estamos tan preto dunha infraestructura verde como nestas, non? E representan exactamente a localización destes espazos. Entón, que é o que temos que facer neste punto?
Deberíamos volver a reconectarnos coa natureza, e a min por iso me encanta esta imaxe deste grupo de arquitectos daneses, porque poñen no foco, fijadevos a escala, non? A escala que aparecen as persoas nesta imaxe e a escala que aparecen todo o ecosistema que en realidade temos que volver a pôr en órbita na planificación das nosas cidades, na planificación dos nosos proxectos e nas nosas estrategias territoriais. Porque, como decía Francis Alé, penso que sentarse ou poder sentarnos á sombra de un árbol debería de ser un dereito universal. ¿Por qué entonces volver a la naturaleza conservar esta escala emocional e cultural é importante? É importante porque, volvendo á naturaleza, conservamos a nosa paisaxe, en primeiro lugar, pero tamén mantemos a nosa identidade. Fronte catálogos de solucións que poden ser excesivamente globalizados, as intervencións basadas na nosa identidade son a nosa única ferramenta para poder seguir mantendo os nosos territorios. O segundo punto é que é importante entender o sistema, entender a escala territorial e a planificación. Falar de infraestructura verde a esta escala, para min, sinxelamente, é entender a estructura do territorio. É dicir, é verdade que agora estamos escoitando moitísimo infraestructura verde, como no seu día escoitábamos moitísimo humanización, peatonalización, extraer o vehículo rodado dos centros das nosas cidades, son cousas que xa estamos afeitos, non? Son cambios que xa ocorreron nas nosas cidades, que xa miramos como con outros ollos. Antes sacar o coche do centro da cidade era como unha locura, agora xa entendemos todos que iso é necesario, mas penso que agora estamos noutro momento no que reverdecer as nosas cidades, integrar esta infraestructura verde nos nosos planeamentos é necesario, e penso que tamén nuns 10-15 anos xa será necesario, e a propia poboación, que moita aínda non está preparada para saber o necesario que é renaturalizar as nosas cidades, é a única chave de futuro que temos para paliar os efectos do cambio climático. Pero cando falamos de infraestructura verde, en realidade é entender como funciona este territorio. Este bloque vou explicar dúas estrategias totalmente diferentes. Unha é o Plan Director para a Reordenación da Fachada Marítima de Bueu, un concurso que gañamos en 2024, e outra é unha guía de renaturalización de barrancos en Tenerife. Neste punto, o lema deste proxecto se chamaba Bandas de Ribeira, aludía directamente á realidade territorial. Bueno, é unha pena porque os planos se van a ver fatal con esta luz, pero aviso. O lema aludía directamente a dúas cuestións territoriais, bandas de ribeira, e falábamos directamente... ¿Dónde era el puntero? Aquí, vale. Falábamos da banda da ribeira do mar e da ribeira do río. As diferentes bandas de ribeira, que era a ribeira do mar e a ribeira do río, eran os dous sistemas que estructuraban este planeamento estratégico para a reordenación da fachada marítima. É dicir, entender como era a relación de Bueu, deste pequeno asentamento, como era e como foi cambiando. Entender que hoxe a fachada urbana que temos, que é esta, con elementos tan duros como os que mirábamos nas anteriores imaxes, simplemente a solución para lograr, evidentemente, non vamos a volver aquí, pero a estrategia para reconectarnos coa natureza ven de entender que Bueu está asentado sobre unha duna. É dicir, ven de entender un sistema tan sinxelo como este, onde tiñamos
as bandas que viñan do mar, cos diferentes sistemas naturais que compoñían a costa, e a banda que conectaba a primeira liña, é dicir, a cuenca, que non é simplemente geomorfología, geoloxía, como lle querades chamar, relacionar a parte aluvial que chegaba á zona edificada de Bueu co seu sistema natural de costa. Podemos chamarlle a isto infraestructura verde? Claro, é partir dunha infraestructura verde para desarrollar un proxecto de planificación. Aquí temos unhas das primeiras seccións que se fixeron esquemáticas para o concurso e unha das últimas seccións que se entregaron nos paneles do concurso. Tendo en conta esta estrategia, que de feito este esquema foi feito coa sección de arriba, se foron desarrollando as diferentes seccións da banda de Ribeira do Mar, que resolvían de acordo coa realidade construída. Quero dicir, o ideal sería, isto queda grabado, pero sería dinamitar Bueu e que Bueu volvese a ser unha duna natural. Iso sería unha renaturalización completa de Bueu, que en algúns sitios non estaría de todo mal. Pero a realidade é que, evidentemente, pois temos áreas edificadas que estaban moi preto da costa e que tiñan uns límites de peligrosidade moi altos onde tiñamos que propor colocar un doble espigón. A realidade é que tiñamos sitios onde había unha planificación de por un parking, entón como podíamos plantar, tiñamos que aumentar a lousa e intentar manter infraestructura verde aí. A realidade é que máis abaixo tiñamos máis sección de playa e a nosa idea era empezar a recuperar un sistema dunar que en realidade é o que mellor funciona contra as maruxías xunto cos manglares, pero na costa atlántica non temos manglares, de momento, todo chegará. Entón, este catálogo de solucións, na que había dúas ou tres máis, pero en realidade este catálogo de solucións parte deste primeiro esquema, parte de entender como funciona naturalmente este territorio. E do mesmo xeito, todas estas bandas transversales, estas 4 bandas transversales que hai aí, porque aquí aparece Pazos Fontenla, que Pazos Fontenla era outra vía que viña por aquí, non era transversal, pero partían de outra problemática, é dicir, resolvemos infraestructura verde e resolvemos auga ao mesmo tempo. Que problema había? O estar edificado toda esta banda de aquí, o estar edificada a duna, tiñan uns problemas de inundacións enorme porque a drenaxe estaba bloqueada. Entón, a proposta do concurso era entender todas estas vías transversais como macrosistemas urbanos de drenajes sostenibles, integrando vegetación de ribera, aproveitando todo este exceso de auga para reconectarnos outra vez co sistema natural de partida. Así aparece o plano final que se presentou no concurso, onde se pode ver como a proposta da fachada marítima ten unha parte absolutamente naturalizada, naquela parte na que a sección de playa nos permitía recuperar o sistema dunar, pero que logo iba cambiando sucesivamente a medida que nos encontrábamos ou outro perfil de playa, porque había pedra, porque existían edificacións ou porque as dinámicas das maruxías eran máis intensas. Non nos olvidemos que este plano ten unha relación directa co plano que mostraba ao principio e que cando empezamos a analizar a topografía, as drenaxes, as circulacións e a accesibilidade, funciona. Por que funciona? Porque seguimos as lóxicas do territorio, porque seguimos a topografía, as cotas naturais e diriximos a auga e colocamos a vexetación nos puntos nos que a estructura manda. É dicir, non inventamos nada, releemos o existente.
Esquemas, infraestructura verde e infraestructura azul. Evidentemente, neste punto iban da man. Na infraestructura verde, o que se fixeron foron asociacións de vexetación en función da súa colocación, en función da colocación naquela sección que veíamos, e a infraestructura azul, evidentemente, estaba directamente relacionada con esta vexetación e nos puntos onde tiñamos pavimento duro, colocábamos uns tanques de tormenta para retención de auga en períodos de máxima pluviometría. Como comentaba Luciano tamén, unha das cousas que ten a planificación é que temos que ter moitas cousas en conta, por iso, facer unha infraestructura verde ou unha infraestructura azul, se non funciona a regeneración urbana, se non funcionan os usos, se non funciona a mobilidade, se non funciona a accesibilidade e o transporte público, non ten sentido. Pois tamén foron elementos que se tiveron en conta no momento do deseño, incluso no momento da renaturalización das dunas, se deixaron espacios para todas as actividades deportivas que tiñan lugar. Creo que só trouxen unha imaxe, pero bueno, unha imaxe bastante clarificatoria dunhas das recreacións que se fixeron deste primer borde de playa, onde vemos alternancia de pavimentos permeables, con pavimentos que tiñan que ser impermeables por infraestructura, zonas verdes, renaturalización de límites, etcétera, etcétera. E a outra, que vou a pasar tamén bastante rápido, a outra parime máis. Esta é unha estrategia de renaturalización de barrancos de Santa Cruz de Tenerife, de Rodrigo Vargas, na que colaboramos para facer unha guía de solucións basadas na naturaleza. Este proxecto foi o ano pasado o Premio Nacional de Urbanismo para Rodrigo e nós tuvemos a sorte de participar nesta guía de solucións basadas na naturaleza que se integraron neste documento. Paso rapidamente por algúns dos planos que fixemos, pero bueno, supoño que todos coñecedos o que é a regla 330-300 do convenio, non? Vale. A regla 330-300 é que cada cidadán debería de ver tres copas de árboles, estar a 30 metros dun xardín e ter 300, como era? 300 de un parque, non? Vale, pois iso. 330-300. Entonces aplicamos esta relación a Tenerife. E fijadevos que curioso, as líneas dos barrancos, vale? Estos son os barrancos. Fijadevos que cerca dos barrancos era donde menos infraestructura verde existía, non? Entonces fixemos ao principio unha serie de análisis sobre que pasaba nestes barrancos e a realidade é que é alarmante porque se vades a Tenerife, a maior parte dos barrancos, unha vez chegan á infraestructura urbana, están absolutamente canalizados con formigón. Entón, aquí foi onde apareceu este interese por integrar nesta estrategia unha guía de solucións basadas na natureza. Vale? Entón, por que é diferente? É unha estrategia territorial de gran escala tamén, que se podía comparar coa de Bueu, pero si é certo que en Bueu hai un plan director no que se van a establecer unhas fases, no que se van a resolver unha serie de proxectos, e aquí o que estábamos aportando a Tenerife era unha guía de solucións que eles querían ter para que os diferentes municipios foran implementando cousas para mellorar esta infraestructura verde que era excesivamente gris, preto ou cerca destes barrancos, para poder ir implementando as eles sen necesidade de un plan ou unha aprobación superior, é dicir, ter como unha guía para eles poder integrar isto. Esta guía, basicamente, se basaba en 8 solucións basadas na naturaleza que se agrupaban principalmente en tres grupos. En recuperar, es decir, eran elementos existentes que poderíamos recuperar, como revegetar os márgenes ou laminar o flujo de auga, infiltrar
e reverdecer. Agrupábamos en tres principales bloques para que fose máis doado a súa implantación. E as fichas tiñan estas partes. Contiñan unha parte... Aquí. Contiñan unha parte donde aparecían dous debuxos. O primeiro era o óptimo, era a renaturalización total. E o segundo era unha renaturalización parcial baseada en técnicas de bioinxeniería. Dábamos sempre dúas opcións. Nunha segunda versión había unha terceira opción que era de ingeniería civil, pero no primeiro documento non se integrou solo a que nos interesaba que se aplicase, que era a de vegetación 100%. Entón, aparecían o grado de implementación, se era a corto, a medio ou a largo plazo, aparecían as descripcións, as especies principais, logo veremos os anexos, logo aparecía a metodoloxía de aplicación e tamén aparecían unha serie de referencias que incluso nos anexos eran ampliadas. Isto era moi importante porque moitas veces non somos conscientes de que existen esas referencias que xa están construídas normalmente nos países nórdicos, que van un pouquiño máis avanzados neste sentido, pero as fichas se organizaban así. Aquí temos dous exemplos e, por exemplo, con esas referencias que incluso intentábamos buscar algunhas que estivesen construídas na propia comunidade autónoma e cando non encontrábamos, pois nos íbamos a referencias nórdicas, non? Pero tiñamos integrar sistemas de retención, como integrar sistemas urbanos de drenaxe sostenible, aumentar a superficie permeable, aquí vedes que hai algunha referencia de Portugal tamén por aquí, aumentar a cobertura vegetal, tanto en cubertas como en barandillas, naturalizar a canopia urbana, mitigar as infraestructuras. E ao final de todo aparecía unha serie de recomendacións, vale? Falábamos, cal era unha das primeiras recomendacións? Pois referencias a espacios urbanos autóctonos, que non é nada diferente o que falaba ao principio de Bueu, releer a estructura do territorio. Se queremos renaturalizar os nosos espacios públicos, quizás o primeiro que teñamos que facer é mirar como funcionaban os espacios públicos tradicionais, como funcionan os espacios naturais, para ter maior éxito ou garantías de éxito nos nosos deseños. E, por último, proxectar desde a infraestructura verde, a escala arquitectónica urbana. Vos traio aquí un proxecto que foi rematado no ano 2022, en Redondela, esta pequena vila que se atopa no fondo da ría de Vigo, que ten 22.000 habitantes, ou 24.000, non? Que dicíamos antes. Entón, nos atopamos aí, en ese punto vermello. Este foi un dos primeiros planos que fixemos para este proxecto, donde indica que Redondela hoxe en día está construída hasta aquí, pero todo isto é área de inundación, é dicir, a auga chegaba hasta aquí. A miña avoa iba á igrexa de Santa Mariña, que estaba aquí, e a igrexa de Santa Mariña chegaba a auga da ría de Vigo. Entón nos atopábamos aquí, nos atopábamos nun punto no que tiñamos que resolver tres cousas: a accesibilidade peatonal, recuperar os usos cívicos dunha plaza, unhas inundacións increíbles, porque como se mira na topografía, vos pido que prestedes atención a esta imaxe porque é na única na que se ve, que mirade aquí como se nota que isto é unha cuenca na que baixa aquí toda unha escorrentía de auga e nos encontramos xusto neste punto, co cual aquí tiñamos moitos problemas de inundacións porque baixaba moita auga das proximidades e non tiñamos posibilidade porque isto agora está construído. Baixamos, fixadevos nesta distancia, aquí temos 30 metros sobre nivel do mar, 27 aquí,
30 aquí, que está todavía máis alto, e aquí estamos a 5 metros sobre o nivel de mar. A topografía desta calle é moi empinada, vale? E aquí atopábase a Fonte do Mouro, que era unha fonte que estaba relacionada con esta igrexa de Santa Mariña, a que lle atribuían propiedades medicinais, etcétera, etcétera, non? Isto era a Fonte do Mouro nun pasado, onde se ve que era un espazo húmido, encharcadizo, case de lavadoiro. Esta era a Plaza do Mouro no ano 2019. Pero que todavía son máis preocupantes estas imaxes. A rápida construcción deste barrio da Picota en Redondela o que fixo foi que se urbanizou directamente para o coche. Fixadevos que hai imaxes nas que abrimos a porta directamente á estrada rodada, é dicir, o felpudo farrapo directamente que temos na nosa porta está ao lado do vehículo rodado. Un lugar onde, se volvemos a esta imaxe, tiñamos 7 árbores, e para que vos fixedes, o que está sombreado de azul é o espazo que eran beirarrúas. É dicir, eu non podo ir desde a miña casa en beirarrúa en ningún momento. E a plaza, que era a praza da Fonte do Mouro, era unha rotonda, vale? Un espacio directamente dedicado ou adicado ou plantexado para o coche. Entón, cual foi o punto de partida? O punto de partida, se fixádemos ou se botásemos un pouco a memoria as imaxes que vos ensinaba antes coas fotos dos satélites dos 3 puntos, aquí nos poderíamos encontrar nun deses puntos, é dicir, ter esta imaxe e de repente estar nun punto no que temos un sistema natural a este e un sistema natural a oeste. Entón, a nosa plaza o que quería era reconectar esta conexión verde cos espacios naturais instantáneos. Pero claro, onde estábamos? Nun punto no que a ecoloxía azul case era máis interesante ou máis importante resolver que a ecoloxía verde, co cual o diseño da praza directamente parte do diseño dunha serie de microtopografías que recollen estas aguas pluviais e generan uns sistemas urbanos de drenaxe sostenible onde logo se planta esta vexetación que aínda en riba está planificada sen sistema de rego, co cual non gastamos auga e nos axudan a recoller todas as aguas pluviais que se recollen grazas a estas microtopografías, evitando así escenarios como os que tiñamos a continuación de inundacións que tiveron lugar en Redondela no ano 2008. Este sistema de microtopografías nos axudaba tamén a resolver a mobilidade peatonal e a mobilidade rodada, co cual fixadevos o importante que é entender o territorio. Non é un deseño aleatorio, non é un deseño de quero facer 2 plazas aquí ou 2 plazas aquí, é un deseño que resulta de aquí teño un vehículo, aquí teño 3 vehículos, 3 saídas de vehículos, aquí teño unha salida dunha vivenda, outra salida de outra vivenda, outra salida de outra vivenda. Entonces, simplemente isto se convertiu nunha locura de microtopografía, pero eran topografías micro, que o que nos axudaron foi a dirixir a auga a estes sistemas urbanos de drenaje sostenible e ao mesmo tempo a resolver, non sei se se ve algo este plano, é unha pena, pero a resolver todas estas circulacións, tanto rodadas como peatonais, tendo en conta tamén todo o comercio local que se desarrollaba nestes baixos comerciais. Evidentemente, como temos sistemas urbanos de drenaje sostenible, a vexetación está contenta, a auga está contenta e a xente está contenta porque temos sombra natural. Nun esquema que partiu de isto. É que pena, bueno, aínda se ven un pouco estas, é que materializadas no proxecto executivo foron estas seccións constructivas, que era sempre
ter unha parte de pavimento impermeable, que era o que nos resolvía a accesibilidade, e unha parte de pavimento permeable, que ademais era o que nos resolvía mediante varios sistemas de granulometrías de grava, que nos resolvía a infiltración da auga natural. Vemos esta imaxe, me gusta moitísimo, porque miramos a intensidade da edificación que hai neste punto, que tamén se aprecia nestas seccións. É unha plaza que non ten tampouco moito ancho, é unha plaza que funciona en cul-de-sac, co cual era bastante importante xerar esta idea de canopía verde, de canopía urbana, para que os espacios estanciais funcionasen. Na sección transversal que víamos antes en zoom, en realidade a praza funciona deste xeito, e un dos temas máis importantes foi recuperar esta fonte que estaba aquí, volver a sacala e levar a auga pola superficie hasta unha especie de canal ou case de lavadoiro onde os paxaros podían volver a beber, os nenos podían volver a xogar e o importante, a cultura emocional e a comunidade podía volver a escoitar a auga que fai moitos anos escoitaba e que quedara soterrada pola presencia do vehículo. Estrategias moitas veces milimétricas de renaturalizar muros de contención enormes ou resolver esquinas pequenas mediante integración de vexetación, pero que ao final recordan un pouco esta imaxe inicial da que partíamos e que foi cedida por esta veciña. Que pena que este non se vea, é o meu plano favorito. Pero que ao final, que entendendo todas estas realidades, todos estes, por iso me gusta moito este plano, porque aparecen os alzados dos edificios para que se vexa a escala, non se mira, non? Non pasa nada, non pasa nada, aquí se ve. Para que se vexa a relación entre a escala e o construído, e como en realidade as formas da praza non son aleatorias, senón que salen simplemente da resolución dun problema, da resolución e da implementación de un sistema natural. Gracias. Muito obrigado, Maria. Fantástico. Vamos então iniciar a segunda parte da sessão com uma conversa aberta à plateia. Portanto, nós poderemos eventualmente, eu e a Cidália, ficarmos com este... Maria, força, Luciano... Sim. Nós ficamos nas pontas, assim. Exatamente, ficamos nas extremidades. Sim, ficamos assim. Bom, boa tarde a todos. Muito obrigada ao Luciano, à Cristina e à Maria. Não vamos agora discutir quem é mais famoso, vamos deixar essa discussão para o jantar. Isto é uma private joke aqui entre nós. Eu gostava de facto de agradecer, eu acho que foi uma sequência de apresentações que nos permitiram ler esta questão que nos é tão cara sempre aqui, que é a questão desta relação de transversalidade de escalas e de múltiplos temas que são convocados quando nós estamos a falar dos temas do território, não é? Isso foi absolutamente evidente nestas três apresentações e em todas elas estivemos sempre a falar, a convocar essas várias escalas, mesmo quando já estávamos a falar de um detalhe construtivo. Vejam como aquela vocação do detalhe construtivo que vimos agora nestes desenhos finais da Maria Fandino estava sempre a remeter para as lógicas do território local, que por sua vez remetem para as lógicas do território na relação com o próprio planeta. Quando nós estamos a falar do ciclo da água, estamos a falar de um ciclo que não é só local, não é? Há uma continuidade que tem uma lógica muitíssimo mais alargada. E, portanto, estamos sempre aqui neste zapping. Eu acho que isso foi fascinante. Depois também, não me quero alongar, mas acho que esta questão, estava a pensar, quando vos estava a ouvir, se não é o momento, ou se não estamos a viver agora um momento em que talvez
a reboque da moda da infraestrutura verde, possamos reivindicar aquilo que eu acho que acabou por ficar, talvez, subjacente também nas vossas apresentações, que é um papel por mais problemas que este território disperso tenha, não é? Porque tem esta matriz urbana que anda a ser discutida já desde os anos 80 por estes mestres todos, pelo Nuno Portas, o Manuel Fernandes Sá, o Álvaro Domingos, a Teresa Sá Marques, etc. A verdade é que, acho que ficou muito evidente, esta proximidade, o facto de nós estarmos, este território disperso, tem em si uma matriz rural que ainda nos permite ter esta infraestrutura verde completamente presente. E esse acaba por ser um dos desafios dos planos que nós tivemos também no Green Gap, não é? Que é colocar uma lógica de pensamento da infraestrutura verde que vem de uma lógica centralista da grande cidade, como Madrid, não é? Que pensa a infraestrutura verde do ponto de vista da concentração da cidade compacta, e quando depois nós chegamos aqui ao nosso território transfronteiriço, temos uma outra lógica que tem depois as suas próprias potencialidades. Não tem só problemas do ponto de vista da infraestrutura verde, certo? Porque tem outros problemas, nomeadamente como colocar uma rede de transportes públicos neste território disperso, de baixa densidade, mas por outro lado tem esta outra matriz. Eu acho que isto é, não sei se não podia ser, e se depois quiserem pegar neste, não podia ser uma forma também de voltarmos a olhar com outros olhos, e não só com os olhos mais pessimistas e mais críticos, sempre que olhamos para um território que está descaracterizado, que está, pronto, cheio de coisas negativas, não é? Porque os olham sempre, e que também tem a ver com este estender a potencialidade da história que nós vimos aqui na apresentação da Cristina, e que quando eu estava a olhar para aquele jardim, aquele parque tão bonito, que eu não, de facto, não, estamos sempre a conhecer coisas novas, não é? E que tem a quinta, não é? Com aquele parque tem o pomar, tem as hortas, etc. Estamos a falar, se calhar, de um micromundo que, não sendo feito por arquitetos paisagistas, era uma paisagem histórica, porque se existiam os centros da cidade, todo este território também já estava, é um território de base histórica, ou seja, não é de base histórica do sentido da sua autoria por uma pessoa, não é? Por alguém que é um arquiteto paisagista que vai estar nos livros de história, mas é uma paisagem histórica porque foi construída socalco e infraestrutura de água que a foi fazendo. A questão é que nunca foi considerada enquanto tal. Não é? Nunca foi considerado enquanto património, porque o património estamos neste processo, desde a Carta de Atenas, depois Carta de Veneza, agora tivemos aqui a ver a Carta de Florença, se calhar vamos ter que ter uma outra carta a seguir, que nos diga que afinal as paisagens vividas são paisagens patrimoniais, porque delas depende a sua subsistência e a sua manutenção coletiva. E, portanto, eu acho que isto aqui tem muitas pistas. Eu queria só dar umas palavras, porque temos aqui muitos convidados, agradecer a presença das pessoas que vieram de fora e que se inscreveram nesta formação, mas também dos alunos aqui do MIARC, nomeadamente de Laboratório de Urbanística, que é a primeira UC, onde eles trabalham estas questões. Eu não queria só dar uma palavra, porque o tema da água, eu passei a vida a olhar para trás, porque o tema da água é uma constante. Nós estamos neste momento a realizar um trabalho em que eles têm que fazer muito trabalho de campo, ir para o sítio, e a área é esta relação entre o centro histórico da cidade de Guimarães e a Veiga de Creixemil até Pavidém. E, portanto, passamos aqui por esta amostra territorial que acaba por ter aqui muitos de todos estes temas, não é? Porque a Veiga é aquela Veiga que nós vemos quando chegamos da autoestrada e entramos na cidade, e, portanto, a Veiga tem estado constantemente a ser alvo da expansão urbana em sítios que eram leite cheia, não é? Portanto, todos estes temas acabam por estar aqui presentes. Eu acho que é muito bom, penso eu, espero que estejam de alguma forma a gostar de verem como estes temas que estamos aqui a trabalhar na academia acabam por estar revertidos nas várias escalas de planeamento e da arquitetura e
E, portanto, eu, depois deste mini brainstorming, gostava de passar também a palavra para a audiência. Não sei se tem alguma pergunta. É um momento... Nós temos aqui dois públicos distintos, não é? Os que estão, de facto, a contactar pela primeira vez com estes temas, mas temos também alguns que vêm de municípios, que estão a trabalhar, julgo eu, estes temas, e, na realidade, como o painel de oradores estava todo do lado de lá, eu, de certa forma, desafiava aqueles que estão a trabalhar estes temas nos municípios, de certa forma, eventualmente, a introduzir aqui o lado de cá, ou alguns desafios que possam estar, ou possam funcionar aqui, contrabalançar um bocadinho em relação ao que temos visto. Um dos temas que me deixou a pensar, que me deixou um bocadinho perplexo até, foi quando o Luciano disse que em Espanha só há planeamento municipal, ou na Galiza, fundamentalmente, só há o nível municipal. Porque uma das coisas que nós muitas vezes olhamos para o lado de lá é exatamente, quer dizer, os diferentes níveis, que mesmo da experiência do Green Gap também sinto um pouco isso, mas e quando nós, de facto, em Portugal saltamos, não é, daquilo que é de Lisboa para os municípios, não é? Aquilo que são entidades regionais, planeamento regional, não existe. Se isso... Mas o Luciano conhece bem Portugal e, portanto, quando diz, de certa forma, a pergunta que eu perguntava, então quais são as diferenças, não é? Porque essa era uma pergunta. Depois fiquei a pensar que provavelmente aquilo que, quer dizer, a oportunidade da Eurorregião, ou aquilo que eventualmente a distingue em relação a outros territórios, é que muitas destas coisas ainda são muito visíveis, não é? A Cidália dizia, quer seja de facto as questões da água, quer seja as questões das bases rurais, da produção, mas que estão inscritas num processo de perda, não é? Dessas visibilidades que se vão perdendo. Eu perguntava à Cristina se, por exemplo, quer dizer, falámos dos jardins históricos, mas nós aqui cotidianamente vemos antigas quintas a serem loteadas, desfeitas, movimentos de terras, portanto, esta microestrutura, né, cultural, não é? Como é que se pode também olhar um bocadinho para este nível intermédio que parece completamente desprotegido, não é? Não há como... E porque, de facto, isto depois tem de facto a ver com as questões da propriedade também, não é? E era uma pergunta que também é um tema que me parece ser, de facto, interessante. E se calhar, por fim, porque, de facto, a Maria depois acabou por... quem mais detalhou um projeto, uma experiência específica de um projeto, e que me deixa sempre... Quer dizer, o que é que significou, naquele bocadinho de rua, ou naquele... de repente, entregar àquela comunidade uma rua em que desaparece tudo aquilo que são os elementos habituais da rua. Não há guias, não há contraguias, não há lugares de estacionamento, ou seja, quer dizer, tudo o que são os elementos que habitualmente, com os quais começamos a desenhar a rua, né, nada disso está lá. Se isso gerou algumas dificuldades ou algumas perplexidades. É um fracasso. Eu não sei, se calhar ainda antes de responderem, eu perguntava se na plateia há alguém que queira lançar já uma pergunta para isto não, avançamos assim, mas eu voltarei à plateia, está bem? Pronto, então vamos conversando com estes temas. Não se livram. Arranco por escala y por orden de presentación y por edad. Realmente sí existe unha planificación territorial. O único que ocurre é que a incidencia que ten a planificación territorial é escasa, especialmente nesta planificación estratégica. É dicir, os documentos, a autonomía que ten no planeamento os municipios é altísima. Por exemplo, un plan de mobilidade só é municipal, o cual ten pouco sentido, quero dicir, porque ti da tua cidade, do teu municipio, vas a outro municipio, pero non podes programar o municipio. Na cidade da Coruña fixemos un plan co Arteixo, son 30.000 habitantes en Arteixo, Coruña 250, e o carril bici, a senda bici, non coincidía en un sitio co outro. Quero dicir, non há ese tipo, esa planificación a esa escala en xeral. Mas agora, e por iso me llamou la atención cando estaba viendo los fondos europeos, bueno, porque digamos, hai unha parte que es de planificación, e outra forma de planificar, si hay gente de los ayuntamientos, otra forma de planificar es cuando viene el dinero de Europa.
Cuando viene el dinero de Europa se planifica con el dinero de Europa. Eso ocurre siempre en todos los lugares. Entonces, de repente, ese dinero aquí, en Portugal, tiene una escala, generalmente. Sin embargo, en España, la presión, y en Europa, tenía una escala, que era los 50.000 habitantes. En España se logró bajar en el 2014 a 20.000 habitantes y ahora se bajó a los 5.000 habitantes. Por encima de los 5.000 habitantes se puede planificar territorialmente. Entonces, claro, realmente la escala es mínima de la planificación. Entonces, tú tienes una autonomía municipal para planificar. Esto tiene muy poco recorrido y además pues las respuestas son escasas. En un municipio como, por ejemplo, planteaba el caso de Pontareas, los hoteles estaban en Mondariz, en el ayuntamiento de Alao, la industria en el de Alao. Y sin embargo, y por eso lo señalé en una presentación muy rápida, trabajamos con indicadores. Todos los que hacemos urbanismo hoy trabajamos con indicadores. Entonces había un déficit de industria, había un déficit hotelero, pero que estaba al lado, a 1 kilómetro. Pero no importa, porque la medida es municipal. Entonces, no tenemos ninguna figura jurídica que planifique territorialmente. No hay las figuras supramunicipales. O sea, no tienen la capacidad jurídica para poder desarrollar planes. Nada, exactamente. El único plan territorial integrado que está es el del litoral. Es de todo lo que dio las directrices, que era el único documento que permitía la ordenación del territorio, fue realmente el plan de ordenación del litoral, el que sí que era ese plan territorial integrado, que iba a haber muchos más y que finalmente no ha habido planes territoriales integrados. Pero en todo caso, insisto, hay un segundo punto, que es que no hay figuras jurídicas capaces de desarrollarlo y por lo tanto recibir los fondos. No existe una figura intermunicipal que tenga un número fiscal que pueda recibir el fondo, lo tiene que recibir un municipio. Entonces, a partir de que no existe esa estructura, todo lo demás decae y por lo tanto, en cuestiones como infraestructura verde o movilidad, pues carece de sentido. Y lo que quería decir para cerrar esta respuesta rápida, digamos, es el tema que explicaba al principio. Entra la jerarquía. Es decir, es igual, ¿no? En Portugal es jerarquía. Quiere decir, ¿quién es el primero que articula el resto de la ordenación? Los planes sectoriales sí que tienen incidencia supramunicipal. Un plan eólico, un plan... Estos sí tienen... entonces, se contraponen lo sectorial, que tiene más fuerza, que lo territorial. Y esto, a día de hoy, seguimos sin resolverlo, yo creo que por una fuerza de lobbies económicos que son más poderosos frente a lo que tenemos como urbanistas o planeadores. Claro, en este sentido, e en relación co Green Gap, realmente nos no Green Gap o que estamos facendo é guías e instrumentos para a implementación cara ás entidades locais, porque ao final van a ser instrumentalmente elas as que o vayan a acadar, non? Pero sempre intentando, obviamente, que a lóxica desas infraestructuras verdes sexa de outra escala, non? E, bueno, sí que existe a Estrategia Galega de Infraestructura Verde, pero é unha estrategia, non ten ese carácter tan instrumental e vinculante como ten un instrumento de producción, un instrumento de catalogación ou un instrumento de planificación, non? Pero, bueno, polo menos existe unha estrategia xa da que polo menos nos podemos empezar a colgar, pero bueno, é complicado, non? E bueno, o lóxico sería que houvese outra escala, non? De planificación, non? O das quintas, claro, realmente a ver, é moi difícil intervir aí, pero o que nos pasa en Galicia, nos Pazos, por exemplo, que veñen sendo as quintas, é que están protexidos os elementos arquitectónicos, pero non as árbores, pero non os elementos verdes. Entón, o máis importante e o máis frágil non é o pétreo, o máis frágil é as árbores que teñen 200, 300, 400 anos e que eso é o que hai que protexer, non? A lei galega ten e é das poucas do Estado que ten a protección o nivel de protección do xardín histórico. Pasa que non o ten moi aplicado.
pero sí que polo menos temos digamos, o apartado, non, de protección de xardín histórico. O que pasa é que hai que facer un esforzo de catalogación, e aí temos moito traballo nas escolas de arquitectura para poder visibilizar e dibuixar e recoñecer estos elementos patrimoniais micro, pero que teñen unha importancia moi grande, non? Por que? Pois porque son os depositarios da memoria, porque son parte da imaxe, porque a construcción da identidade, non? Entón, bueno, pois hai un montón de... E a opción é empezar a facelo. Empezar a protexer, a dibuixar, porque se non están dibuixados non existen. Hai que dibuixalos. Tornar visível, non é? Tornalos visibles, claro. Facer catálogos, traballar con eles, e iso é unha asignatura pendente tamén que temos nós, na Galiza, cos pazos, por exemplo. Iso é unha cousa moi importante que acaba de comentar Cristina e que ti acabas de reforzar, é o tema do debuxo. Mais algúns de vos estudiantes aquí, non? Seguro que Cidalia e Ivo inciden bastante neste sentido, pero unha cousa, sobre todo na nosa profesión, non ten valor hasta que non está dibuixada. Incluso cando empezamos a facer un análisis, moi importante o que se debuxa, porque nestes planos que falábamos a gran escala, que ti agora comentabas de como desde a gran escala hasta o detalle constructivo, se no análisis principal, a escala un 100.000, un 50.000, ou calquera escala, os elementos estructurantes da paisaxe e do territorio non están dibuxados, é imposible que logo teñan incidencia no detalle constructivo. Imposible. Porque cando non o dibuxas nunha escala superior, ti todavía non o tes no subconsciente, co cual non eres capaz de aplicalo ao detalle, non existe. É a revelación da estructura territorial formalízase a través do debuxo. É que me parece moi importante o debuxo, son unha obsesa do debuxo, pero a segunda parte, como foi a implantación, un desastre. Un desastre, pero porque o comentei ao inicio da presentación, é que non estamos afeitos todavía a que de repente de ter un sistema no que un día de chuvia chegamos á nosa casa cos zapatos perfectamente ou pasamos por algún tipo de pavimentos que sexan de terrizo, de terra compactada, que aínda que alternen pavimentos permeables, chegar a casa cos zapatos mollados é unha cousa que non gusta, co cual, ao principio, no inicio desta praza, aínda que existían elementos que eran completamente impermeables, había estas 3 grandes bolsas de terra compactada que non foron nada ben aceptadas polos veciños e veciñas. É certo que agora que xa pasaron 4 anos, que parece que foi onte, pero xa pasaron 4 anos, as árbores que incluso xa se plantaran con bastante porte, con combinación de diferentes copas, xeran unhas sombras e uns espacios estanciais acompañados destas franxas de vegetación, que é certo que hai uso estancial da praza. E iso é moi importante, que o que comentaba tamén desta imaxe que aparecía na praza do Ayuntamiento de Vigo, na que non existe un uso de plaza, porque non é unha plaza que funcione, porque non se pode estar, non? Entón, como proxectamos estes espacios públicos ao futuro? En realidad, teñen que ser case espacios democráticos nos que podamos ofrecer a nosa cidadanía case refuxios climáticos onde poidan estar fora das súas vivendas. Acho que devíamos agora abrir Uma primeira questão, alguma questão. não ainda. Pronto, enquanto estão a pensar em questões, eu vou aqui só em continuidade com isto, porque acho que tem a ver... Estava a pensar, quando falamos das freguesias, não é? Quando um presidente, não sei se passa o mesmo na Galiza, mas em Portugal, quando um presidente da Junta quer ganhar umas eleições, tem que asfaltar uma estrada. Não é? Alguém... Estão a ver, os alunos estão aqui do Minho, a maior parte, estão a dizer que sim, é verdade, não é? Não, mas eu acho que isto culturalmente é muito importante, porque nós passamos de uma sociedade rural para uma sociedade urbana. Esta sociedade rural, numa geração,
ou em pouco mais de uma geração. Portanto, digamos que os meus pais, a geração dos meus pais, ainda nasceu numa sociedade rural. Na geração dos meus pais passaram, ou, portanto, nos anos 60, 70, ou imigravam, iam para fora, ou imigravam dentro, iam para as grandes áreas urbanas, não é? Para o Porto, para Lisboa, pronto. E, portanto, as pessoas que estão a viver nestes sítios são pessoas que vêm desta memória rural de estar sujo. Porque o campo, o rural, é igual a estar sujo e a pobreza. E, portanto, os países do sul da Europa convivem muito mal com a sujidade. Os países do norte da Europa convivem muito bem. As crianças nascem e andam sujas. Andam no meio da areia e andam sujas. As nossas crianças não. E os pais das nossas crianças não deixam as nossas crianças andarem. E a questão é que o uso e a apropriação do espaço tem a ver com uma questão cultural. Portanto, só quando nós ensinarmos as pessoas a sujarem-se é que elas estão preparadas para este uso da natureza. Até aí não estão, porque vão continuar a querer. A primeira coisa é, se eu tenho uma estrada de terra batida, no qual o meu pai andava de bicicleta para ir namorar a minha mãe e tinha que levar a bicicleta às costas porque a estrada era uma descida para um vale e, portanto, a estrada no inverno estava com lama. Agora essa mesma estrada está asfaltada. Por isso é que vemos estas imagens que nós vimos na Maria Fandino, do centro destes vários povoados rurais, desde a microescala até povoados maiores, sempre com o mesmo tipo de desenho de espaço público. Porque o desejo é uma evolução e progresso, é ter uma estrada asfaltada. E isto é à microescala construtiva e à macroescala de todo este território. Fizemos a substituição de estradas em terra batida, com o sistema resolvido as águas pluviais no lugar, para um sistema de milhares e milhares e milhares e milhares de quilómetros de estradas asfaltadas. E dos anos 80 até à atualidade, continuamos nesse movimento. Ao mesmo tempo, por isso é que eu estava a dizer que achava que a infraestrutura verde era uma oportunidade para este território, porque podia ser o ponto, pelo menos, de vamos acabar com este progresso, porque as cidades compactas já ganharam, já têm a noção que temos que renaturalizar as cidades. Então nós, como ainda não estamos aí totalmente, se calhar podíamos parar, para depois inverter. A questão é como é que isto se faz operativamente sem esta transformação cultural das pessoas aceitarem bem que vão a Paris e têm cyber nos parques e não se importam de sujar os sapatos em Paris, mas também não se pode importar de sujar os sapatos nas Taipas ou na Galiza ou onde for. Perguntas? Daqui a pouco. Bruno. Portanto, a primeira pergunta vem de um biólogo. Desculpa, pensei que não estava aqui ninguém, já estava. Isto é, normalmente, como não temos ninguém na produção, fazemos tudo, já é... Desculpa. Então, boa tarde. Não sei se me conseguem ouvir, imagino que sim. Em primeiro lugar, eu gostava de assinalar quão parecido o galego e o português são. Gostamos aqui a entender todos, é uma coisa fantástica. Certo, e não falamos inglês. Eu não estaria tão confortável com o castelhano, seguramente. O segundo aspecto, e comentando um bocadinho o que a Cidália estava a dizer, eu acho que inclusive há aqui uma questão filosófica, há uma ruptura com a natureza, ao ponto de eu próprio, enquanto biólogo, eu não gosto do termo natureza. Porque parece, e agora pegando na ideia dos economistas, uma externalidade. Aliás, do ponto de vista económico, é uma externalidade. Okay? E, portanto, é uma coisa que parece que nós não pertencemos, quando antigamente claramente pertencíamos. E eu acho que essa ruptura é que tornou aqui esta nossa mania de crescer asceticamente e das cidades serem todas ascéticas e limpas. Mas isto não era para fazer um comentário, é para fazer uma pergunta muito objetiva e muito prática, porque enquanto cientista, uma das coisas que eu acho que é muito importante, e todos vós estão envolvidos em projetos, embora a Maria Fandinho tenha concretizado mais em questões concretas, e que tem a ver com a importância de sair do domínio das percepções e efetivamente ter métricas para avaliar se esta transformação, se esta renaturalização objetivamente traz benefícios.
seja pela utilização dos espaços, seja pela melhoria do ponto de vista térmico, seja pela melhoria do escoamento das águas pluviais, etc, etc. E eu gostava de saber da vossa experiência em casos concretos, se estiveram envolvidos na recolha de métricas, no acompanhamento ao longo do tempo, com as entidades com que trabalharam. Se têm essa experiência, se têm esse feedback, e gostava muito de saber se efetivamente têm essas métricas de acompanhamento de trabalhos em que tenham estado envolvidos tempo suficiente para se poder fazer essa avaliação. Obrigado. No, moitas gracias pola cuestión, e é unha cuestión que realmente é moi importante, pero que moitas veces nós como arquitectos perdemos absolutamente o control do que ocorre cando un entrega un proxecto, non? Ti entregas o proxecto e, claro, depende de moitas cuestións o mantemento e, sobre todo, das espazos verdes, non? Ou dos espazos urbanos, pois entran unhas derivas, non? Que pasa? Que cada vez máis sí que, bueno, isto é algo que sempre eu intentei demandar, non? De intentar recabar datos, pero é moi difícil. Que pasa? Que agora, cos seguimentos obligatorios das estrategias de infraestructura verde, cada vez máis esta inclusión de indicadores é máis obligatoria, non? Porque hai que monitorizar e ver e tal. Dos proxectos que polo menos eu teño realizados hasta o momento, o único que podo é facer as cuestións de observación e de toma de datos que vou eu recabando personalmente, pero que o Concello non, hasta o de agora non me ten dados os resultados. O que sí, pois sí que un vai vendo, pois si as cousas milloran, si non milloran, pero é verdad que fai falta toda esa toma de datos do post, non? Ademais, diga, hai unha cuestión que son as superficies, non? Que podes superficiar e ver, non? E hai o tema de temas de temperaturas, calor, etc. Así que se pode monitorizar ou se pode sacar directamente indicadores de superficie, pero despois require intervir con cuestións tamén de participación, de ver se a xente se vai identificando con ese lugar ou non. Bueno, hai toda unha cuestión que todavía temos que aprender moito, as administracións teñen que aprender moito, creo, para recabar datos, non? Pero ao mellor vos tendes outra experiencia. Neste proxecto de Redondela sí que fixemos un... De feito, non trouxen o plano, pero nós fixemos unhas parametrizacións primeiro no proxecto para saber cuántos grados se reducía a temperatura no interior da praza. E logo fixemos unha medición totalmente ilegal de ten un amigo dun amigo que ten unha cámara, non? Entón, en proxecto, solamente contabilizando as copas que se poñan cos tipos de árbores, a idade dos árbores aproximadamente que se iban a plantar e as superficies do pavimento, baixábamos 4 grados a temperatura no día do Corpus Christi de Redondela, que era por o día da festa no mes de xullo, que era o día un dos días de máis calor, vale? Ese día tomamos a temperatura e a temperatura en campo nos deu menos 2 grados. Evidentemente, supoño que estas parametrizacións seguramente algúns tipos de árbores non xeraron tanta copa como a esperada ou algo así. De todos os xeitos, para min, 2 anos despois de inaugurar a praza, unha baixada da temperatura no punto central de 2 grados é increíble. Quero dicir, esta é a única... Claro, a única parametrización que teño desa praza. Outra que tamén comentamos e que me preguntaran na outra, bueno, onde nos coñecemos, é que eu quixen porque todos estes sistemas de drenaje sostenible teñen un sistema de bypass que vai á red general de alcantarillado. Eu quería por aí un medidor para saber en realidade canta auga reteñen ou non estes sistemas de drenaxe sostenible, pero evidentemente chegamos ao final da obra, non había diñeiro para absolutamente nada e non se puxo. Pero algo tan sinxelo como a iso,
a min como técnico e seguramente a moitos compañeiros serviríalles de moito, porque como executas ese sistema urbano, funciona ou non funciona, filtra ou non filtra. É dicir, sabemos que non volveron a haber inundacións nese punto, co cual algo debe de funcionar, pero me gustaría saber que caudal lle estamos evitando o sistema central de drenaje. Na escala que estaba, puxen esta imaxe porque para coñecemento do que estamos a facer, ese documento da Axenda Urbana Española dá datos de todo, absolutamente de todos os municipios, de España, aparecen unha serie de datos, son máis de 100 indicadores e a comparación entre todos eles, pero que despois poden ser todos, xa expliquei na miña presentación, que a nos gusta nos medir, é dicir, que medimos todo este espacio público en xeral e con todas as dúbidas que pode xerar despois, porque unha cousa é o dato, agora estaba falando, por exemplo, de se a copa crece ou non crece, nos, os primeiros proxectos medíamos o número de árbores, despois medíamos a dimensión das copas, porque claro, realmente non tiña moito sentido estar medindo simplemente por unidades de árbore, porque tiñamos moitísimas rúas con árbores, pero non significaba nada. Tamén é certo que todos os indicadores eran dúbidas. Quero dicir, aquí, por exemplo, este que o traio, o penúltimo é porcentaxe de parque edificado nun municipio con antigüedade anterior ao ano 2000. Se temos este dato, quero dicir, un podería dicir isto que é positivo ou negativo. Realmente é negativo, porque se entende que canto son anteriores ao ano 2000 teñen unha demanda enerxética altísima e, polo tanto, necesitan ser mellorados. Pero cando nós estábamos traballando en TUI, que eran anteriores ao 1900, todos, realmente eran todos moi antigos, entón realmente penalizaba moitísimo, entón a veces un indicador per se non servía, como ben sabedes, non sirve, pero realmente neste momento así está todo medido e todos os municipios que teñen a Hacienda Urbana tiveron que volver a calcular todos estes indicadores, todos eles con GIS, por exemplo, de distancia a un parque, zonas verdes, proximidade, densidade de árbol en relación a persoas, e agora, ao final deste ano, hai que actualizar eses indicadores, é dicir, 3 anos despois da entrega, teñen que actualizar todos os concellos ese seguimento de datos, esa información no ex ante que temos nos proxectos europeos e que agora sí se está a medir, e digo porque para vos, non sei como ides co catastro, porque aquí va moi lento subindo, sí, non chegou aquí, non? Está por onde está agora? No, pero vos estabades facendo unha digitalización de que viña dende o Alentexo, chegara xa pasar a Lisboa hai uns anos, e non sei por... Ainda non chegou aquí, verdade? Quero dicir... Pero eu tiña información ata onde chegaba que era como... Pero xa pasaba a Lisboa. Sei que non chegara aquí a... Sim, estamos a fazer para os prédios rurais, portanto, aí começa a estar estabilizado. Mas estamos numa... Que era a única maneira que podíamos comparar. Estamos na primeira fase, acho eu. Sei que no sur podíamos comparar. Sim. Porque aí... O MUPI, exatamente. Tem que o fazer. Mas é só para os rústicos, para já, por agora. Queira atender. Não, para todos. Depois. Só queria acrescentar que há dados ou há experiências interessantes, não os dados que vêm da tua área, mas que vêm, por exemplo, da saúde, não é? E, de facto, aí há dados, registros de alteração daquilo que são os padrões de saúde, as condições de saúde de uma determinada população que reside numa rua intervencionada ou à proximidade de uma nova infraestrutura verde relevante. Eu ainda lançava depois uma questão, que é, voltando um bocadinho, se calhar, ao início, que é... Portanto, porque a dada altura foi referido, não é, que no fundo estamos sempre a falar da estrutura do território, não é? Infraestrutura verde, efetivamente, quer dizer,
no limite, poderíamos dizer que ela não traz nada de novo, a não ser uma espécie de veículo de comunicação para a afirmação, não é, de determinadas componentes e para equilibrar as forças, não é, de certa forma também, para... Se de certa forma, se no contexto espanhol, dado que existe uma estratégia nacional de infraestrutura verde em Espanha, não existe em Portugal, dado que existe uma estratégia regional de infraestrutura verde na Galiza aprovada em 2024, que nós não temos, mas se de certa forma se sente que, por exemplo, do ponto de vista das ações dos municípios, dos programas de financiamento, a existência desses documentos estão de facto a transformar um bocadinho o perfil das intervenções. Eu digo isto porque, por exemplo, nós em Portugal, no âmbito do PRR, todo ele deve ser absolutamente orientado para práticas de transição, não é? Diretivas europeias, mas a verdade é que ele está fundamentalmente a financiar infraestrutura cinzenta, mas não seja o TGV de 3 ou 4 ou 5 mil milhões. Ou seja, se apesar de tudo, se vocês acham que este ênfase na questão da infraestrutura, nas várias escalas, se está a mudar ou não um bocadinho o perfil dos investimentos, das preocupações dos municípios? Essa é uma pergunta genérica. Sí, vou comenzar agora de novo para cá. Realmente nós, claro, quería decir, é moi breve, xa o dixen antes, é unha cuestión de xerarquía. É unha cuestión de que, por exemplo, en Galicia, a planificación industrial prevalece sobre a ordenación urbanística. É dicir, por primeira vez na historia, a planificación do territorio corresponde á Consellería de Economía. Onde queira estar a industria está. E a continuación ven o resto. Entón podemos falar de infraestructura verde, pero a industria primeiro está. Entón, claro, cando ti decides subir unha cuestión, ao final tens que facelo ben, pero cando tes o teu turno, pero non eres o primeiro en falar, non eres o que organiza onde se pode implantar a industria. Hai unha decisión que neste momento industria e vivenda poden plantarse onde queiran. Por exemplo, en Galicia, calquera terreo dotacional pode ter agora vivenda. Pois nós tamén tivemos uma alteração. Quero dicir, todo este tipo de cuestións en realidade cambian as prioridades no territorio. Entón, non é unha cuestión de ter unha estrategia, como decía Cris, nós sí temos eses documentos, claro, sí temos por fortuna esa estrategia, pero a estrategia, a diferencia das leis, sempre decimos que a estrategia é un compromiso da administración consigo mesma, pero non coa cidadanía. E esa cuestión é esencial. Eu quero facer isto, eu quero ir ao gimnasio, eu quero facer deporte, mas se non o fago, cousa miña, ninguén me pode decir se pode. Pois a estrategia, en gran medida, ten esa componente, entón pode mudar, pode alterarse en función de presións sociais, de demandas económicas, de necesidades. En este momento, polo menos sei que no norte tamén, que en Portugal tamén está a pasar, por exemplo, a industria, todo cuestión extractiva, todo tema de minerías, de uso de material, son cuestións esenciais neste momento de produción de enerxía, é dicir, que realmente está a mudar a maneira de entender o territorio e alterar cal é esa escala, esa estrategia fronte a unha idea que fora moi lenta de construir, como María decía que ainda non estábamos, penso que estivemos incluso mellor, estivemos con unha certa conciencia maior e que neste momento está a mudar esta perspectiva, non, en algún sentido. Sí, o único que quería decir é que, digamos que parece como que na escala micro, nos proxectos pequenos, si hai máis sensibilidade cara ao verde e cara á renaturalización, pero a escala macro, como di Luciano, temos, por exemplo, o macro problema do eucalipto, intocable, absolutamente, e que é o principal problema que hai que abordar dentro da estrategia de infraestructura verde territorial, un dos principais problemas. E agora la acacia. E agora la acacia, pero en determinados territorios a acacia, en determinados territorios o eucalipto, o pino, o que sexa. Entón, temos, e as eólicas, digamos, o que di Luciano, eu creo que é similar ao que ocorre aquí, que esas macro cuestións sectoriais que nos van limitando o territorio, pero que se implantan con unha rapidez moitísimo maior que a recuperación de cauces de auga e todo isto que se fai como de forma ainda simbólica. E unha das cousas que quería decir é que a única ferramenta que podemos utilizar para incrementar ou para mellorar
tamén ese compromiso coa xente, empezar a facer sistemáticamente e empezar a entender o tema da custodia do territorio, a custodia por parte da poboación. E esa é a gran baza que teríamos e que tamén forma parte do Green Gap, que temos aí esa última entrega da guía de custodia, porque a custodia do territorio é algo no que se pode implicar toda a cidadanía, porque a administración tampouco dá para, digamos, intervir a toda a escala do territorio e é algo que, dende a demanda social, se podería implementar, non? Não sei se os alunos sabem o que é custódia do território, mas, enfim, no fundo são práticas participadas na gestão do território com as comunidades. Nós em Portugal temos uma figura ou um programa que surgiu, entretanto, que são os condomínios da aldeia, que também tem um bocadinho este espírito, não é? Que é, no fundo, é juntar uma determinada comunidade, um determinado grupo de produtores, uma determinada... e com eles assinar acordos para a gestão, manutenção de uma determinada porção de território, simplificando isto assim muito. Bueno, porque un dos problemas que existe tamén na Galicia é a propiedade do territorio, que é de xente que non vive no territorio. E que é o mismo en Galicia que no norte de Portugal. Claro. O problema incluso a gran escala, e que acabas de comentar ti tamén, que falaches de que todo se basa, estamos a falar da estrutura do territorio. Incluso, por exemplo, unha mina de litio, evidentemente hai que plantexala onde exista o yacemento, pero se o yacemento ou a falla atravesa X kilómetros no territorio, non é o mesmo extraer o litio no punto alto dunha cuenca onde a extracción provocaría a contaminación de todas as augas subterráneas que chegan ata a ría, co cual a contaminación vai desde a parte alta a todos os ríos, escorrentías e cauces ata chegar ao fondo da ría, que colocala noutro punto. É dicir, non é que non podan existir usos extractivos ou usos enerxéticos, que penso que teñen que poder existir, pero hai dous problemas de fondo. Un é a escala, que todas as grandes escalas non seguen as lóxicas do noso territorio, e sobre todo do noso territorio, da nosa xeografía, vale? Sobre todo da nosa xeografía, que é minifundio. Pequena escala, moita topografía, difícil accesibilidade, non? Todas estas grandes, moita agua, todas estas grandes esplanacións rompen todas as escorrentías naturais, non? Temos un problema de escala e logo temos un problema tamén de entendemento de onde se poden colocar estas industrias no territorio, porque teñen cabida, porque levamos transformando o territorio desde séculos, a nosa Ribeira Sacra ou a vosa Ribeira do Douro é un elemento completamente construído, pero temos que ver onde o construímos, onde se fai e onde pode ter o mínimo impacto de cara a non botarnos as mans á cabeza 50 anos despois, vendo que temos toda a nosa rías contaminada por estas extraccións de metais ou de calquer tipo de explotación mineira. Uma última tentativa para uma segunda e última pergunta? Não vale a pena. Seja como for, nós depois da conferência continuamos aqui no bar para quem quiser, de uma forma mais discreta, colocar alguma questão. Vamos encerrar. Eu só queria, claro, agradecer a presença, mas queria também dar uma informação. Ainda no âmbito, uma das últimas atividades do projeto Green Gap é uma visita guiada que vai acontecer no dia 28 de abril, terça-feira, julgo que não estou errado, a duas intervenções que foram feitas no âmbito do projeto, intervenções em Guimarães, na Ribeira da Agrela, portanto, de reabilitação de uma linha de água, e em Paredes de Coura, também nas margens do rio Taboão, onde se faz o famoso Festival de Paredes de Coura. É uma visita que vai decorrer ao longo do dia 28, com autocarro gratuito, saída do campus de Gualtar e também do campus de Azurém. Nós vamos brevemente lançar também, alguma ação de divulgação para quem quiser se inscrever. É muito dirigida a um público académico, mas evidentemente que quem estiver de fora e quiser visitar essas duas intervenções também se pode inscrever, não será seguramente por aí, não será nenhum problema. E é isso, acima de tudo é isso. Esses dois projetos piloto que foram desenvolvidos nos municípios portugueses, e julgo que vamos também depois, vão acontecer visitas equivalentes do lado espanhol.
e mantenham-se eventualmente atentos às páginas do projeto. Julgo também que vamos ainda ter uma exposição no Laboratório da Paisagem, que faz a síntese toda do projeto, no Laboratório da Paisagem aqui em Guimarães, que eu aconselho também que visitem durante a Capital Europeia, a Capital Verde Europeia, porque tem também uma exposição patente. Portanto, será seguramente uma oportunidade. Obrigado pela vossa presença. Nós temos os vossos e-mails de todos os presentes. Vamos enviar nos próximos dias um certificado também de participação e alguma dúvida, alguma questão, enviem também um e-mail. Obrigado.